convocatoria, tanto os que estades aquí presentes na sala como os que nos seguen a través de internet e os que nos seguirán, porque, como sabedes, sempre hai que repetilo, por se acaso, todas as nosas actividades son gravadas e todas elas logo están en acceso libre de maneira permanente a partir do día que se celebran no noso web e recibe despois visitas ao longo do tempo. Por tanto, grazas a todos os interesados. Para esta actividade que titulamos Censuras e silencios nos medios de comunicación, que organiza a sección de pensamento da Consellería da Cultura Galega, que coordina Carme Adán, que me acompaña na mesa para esta presentación. Por suposto, un agradecemento moi especial a todos os relatores e relatoras e as persoas que aceptaron tamén conducir cada unha das partes desta xornada nunha ocasión que, como, da vosa intelixencia xa deduzo que vedes que non é casual que esta xornada se celebre na mesma semana que o Día da Liberdade de Prensa, non? Vivimos nun tempo e nunha sociedade que está preocupada a nivel global, non só a nivel galego, pola información e pola comunicación, non? Por tanto, a atención que desde o Consello lle prestamos a este asunto forma parte tamén do noso interese polos debates do mundo contemporáneo, debates que se están dando en todos os lugares do mundo de arredor, sexa da comunicación, sexa da información, non? Porque, efectivamente, na que se veu chamando era da información, vivimos como un problema, por exemplo, a hiperinformación, porque se esta non é ben xestionada, realmente dificulta o verdadeiro coñecemento, non? E pode acabar mesmo producindo como efecto non desexado a desinformación ou chamémoslle pseudoinformación ou, por resumilo, mala información, non? É tamén un momento en que se produce un gran cambio con respecto aos medios de comunicación, non soamente pola centralidade que van ocupando cada vez máis nas vidas de todos nós, a importancia, a centralidade que ocupa, sino, sobre todo, pola revolución que se deu no propio concepto medios de comunicación. Calquera dos que estamos aquí sabemos que ata hai moi poucas décadas era relativamente fácil definir medios de comunicación como un ámbito que tiña uns límites bastante precisos, delimitados pola prensa impresa, pola radio e pola televisión, mentres que hoxe xa definir o que son medios de comunicación pode ser moito máis difícil e seguramente entre os que estamos aquí inmediatamente nos daríamos de conta de que non estamos de acordo nos límites que hai que poñerlle a este ámbito. Non son moitas as incertezas, son moitas as preguntas que nos asaltan e nós decidimos que nesta xornada había que darlle a voz a profesionais, persoas que foron ou son parte do mundo da comunicación para que non somente reflexionedes entre vós sobre os temas que vos propomos, sino que nos axudedes a reflexionar os que, como cidadáns, necesitamos sempre da vosa intermediación para ser ben informados. Calquera que collamos, sexa a información, sexa a comunicación, realmente son dous océanos de temas e de problemas, non? Se fixéramos un remuíño de ideas aquí entre os que estamos nesta sala, teríamos con certeza para cada un deses dous ámbitos unha enorme cantidade de temas que nos levaría varias vidas poder acometer. Nós, para esta xornada de hoxe, sabendo que sempre é unha aproximación puntual e que os temas non se esgotan nunca nunha xornada, escollemos as censuras e silencios e Carme falará
falamos sobre iso. Eu remato xa dando de novas grazas a todos, dun lado e do outro da mesa. Insistimos sempre que os nosos públicos son públicos que acudides a unhas sesións ou outras, dependendo sempre do voso interese, pero tamén da vosa propia autoridade como persoas que algo saben dos temas de que se fala, e, por tanto, solicitamos moito de vos que participedes no debate e que nos axudedes a todos na reflexión que propoñemos. Esperamos que se proveitosa para todos e, en todo caso, haberá outras ocasións para seguir falando dos mesmos temas. Moitas grazas. Bo día. Moitas grazas polas palabras da presidenta, que considero marcou perfectamente porque unha xornada de reflexión a respecto dos medios de comunicación nunha semana sobre a liberdade de prensa. O que sexa a liberdade de prensa, que agardamos que se poda debater sobre ela durante todo o día de hoxe. Se me permitides, como coordinadora da sección, quería explicar un pouco os programa e o seu sentido, comenzando por agradecer ás persoas que integran esta sección o esforzo colectivo por chegar a fructificar nesta xornada. Efectivamente, a xornada ven a concluir 2 anos de debate sobre un concepto tan habitual e que estamos tan acostumados a ler e escoitar como é o da posverdade. Durante 2 anos, no ciclo Pensarmos, diferentes persoas intelectuais, persoas do ámbito da cultura, da filosofía, viñeron a esta sala a debatir sobre que sentido ten falar de verdades, mentiras, posverdade, de creación da realidade, de liberdade, de xustiza, de diferentes ópticas. E consideramos que sería un bo xeito de levar ese debate durante destes 2 anos a este espazo outra vez, pero dando voz aos profesionais ou a aquelas persoas que están relacionadas cos medios de comunicación. Sabemos que todo programa é evidentemente parcial, porque non temos tempo infinito de debate, temos unha xornada de mañá e unha xornada de tarde, e que moitas veces corresponden aos problemas da senda, das persoas convidadas, a cuestións alleas, incluso a propia organización. Nun tema tan sensible como é como construímos as verdades actuales, ou se ten sentido falar en termos de verdades ou en termos de coñecemento, cando o coñecemento está devaluado e a opinión é o que mantén ese ámbito de suposta verdade. Podo opinar o que quero, desde onde queiro, porque eu ben o valgo, o sea, que podo dicir casi calquera cousa. Isto é unha realidade que, además, aqueles que estamos nas aulas o vemos todos os días. O coñecemento fundado ou incluso científico cada vez ten menos peso e adquire un peso máis importante a aquilo que sea opinable. Para os que somos de filosofía, claro, isto é como volver a Platón, pero no sentido inverso. Entón, cando nos plantexamos esta xornada, entendíamos que hai algo que nos separa a todos, que é o silencio, e algo que nos une, que son as palabras. Esta frase que de Rebeca Solnit, un magnífico ensaio que ten sobre a historia do silencio, que non decimos porque non podemos decir, que non decimos porque nos autocensuramos e consideramos que non debemos decir, e cales son os silencios que todos os días nos acompañan. Igual o silencio neste momento ten máis peso que a censura, porque a censura é unha palabra que si aceptamos, que, cando se exerce, é algo que queda no ámbito da coacción da liberdade, pero cando se cala ou cando se exerce o silencio, é algo como casi de educación. Por iso utilizamos estes 2 conceptos, censuras e silencios. E nos medios de comunicación, e utilizamos tamén claramente isto, sabendo que os medios, como decía a propia presidenta, hoxe son, non sei, todos. O meu alumnado das aulas de secundaria dun instituto, como comprenderedes, ni escoita a radio, ni ve a televisión, ni le ningún xornal. Como moito, xa os youtubers ou Instagram os informan desa realidade burbulla na cal se instalan e que elixen segundo preferencias sen saber cales. Esa
a constatación. Saben escasamente a veces que existe algo que se chamou radio en outro tempo, porque en algún podcast poden escoitar no seu móvil e, bueno, a prensa escrita está na biblioteca e unos señores moi antigos que son os profesores e profesoras os levan de vez en cando a visitar a prensa escrita e a televisión existe en tanto que hai plataformas que lles dan as series que eles queren elixir para ver. E o demais é época non de outros séculos, sino, bueno, de tempos precedentes moi anteriores ao seu nacemento. Entón, que son os seus medios de comunicación? Bueno, pois é tamén un tema a debatir. Se a comunicación é solamente a emisión de unha mensaxe ou é a recepción e a construción colectiva de información e de coñecemento. Para nós tamén ese era un tema absolutamente relevante, porque que significa comunicar, que significa informar, creo que é algo posto en cuestión, por lo menos nas últimas décadas. E se isto ten algo que ver con unha sociedade do coñecemento. Fai 2-3 décadas eu recordo ler moito a respecto de que a sociedade do futuro será a sociedade do coñecemento, ou se fomos rebaixando con todo o cariño para todos os que estades aquí cos de casa a comunicación a unha sociedade supostamente da información, pero eu creo que, se me permitides, dende a sección de pensamento, casi é unha sociedade de apoloxía da ignorancia pura e dura, con todo o respeto, porque non temos que fundamentar as cousas, teñen que ser rápidas, teñen que durar o menos posible e non van a permitir en moitas ocasións a reflexión. Por iso, pois nos aquí propoñemos tempo de reflexión, tempo de palabras e tempos de, bueno, onde estamos, cales son o futuro que se abre, sabendo que unha xornada modifica en ben pouco a realidade, pero a realidade tamén se vai modificando a través do pensamento compartido. Nese sentido, intentamos que a xornada de mañá fora unha reflexión sobre a situación dos medios de comunicación en Galicia. Aquí temos que agradecer que na sección o traballo de Francisco Castro, que é o coordinador da segunda mesa desta mañá, e de Marilo Candelo da terceira, que tiveron moitos debates e moitas chamadas para que esta sexa o resultado. Francisco Castro, por problemas da senda, non poderá estar presente e Marilo se incorporará ao longo desta mañá. Na sesión de tarde tentamos abrir isto ao ámbito do Estado e ao ámbito internacional. Marta Lois coordina a primeira mesa respecto do Estado, que agradecemos tamén todo o esforzo que fixo para chegar a este resultado, e Juan Tallón, que tamén por problemas da senda non poderá estar, coordina a mesa de internacional. Bueno, eu mesma fixen a xestión con Marcos, moi coñecedor da situación dos medios de comunicación, que dará a sesión inaugural xunto coa xornalista María José Porteiro, que tamén, hasta ben pouco, unha das persoas centrales na executiva deste Consello e directora do CEDIF, e como todos a coñecedes, unha xornalista con moitísimos anos de trayectoria e moi coñecedora da situación dos medios de comunicación, non só en Galicia, sino no resto do Estado. Eu quixera simplemente rematar con unha pequena reflexión sobre isto do silencio, porque unha sección de pensamento do Consello da Cultura Galega nos convida a pensar sobre os medios de comunicación. Pois, simplemente por iso, porque é un convite a pensar. Os medios de comunicación neste momento teñen unha incidencia absoluta, digamos, ou unha importancia hasta ese nivel de que escoitamos si diante do sufrimento e da guerra é máis importante esa que se denomina a guerra da información ou a batalla da información. É dicir, que relato se escribe, utilizando esta palabra que a mí non me gusta moito do relato, o que se establece nas sociedades, está moi por encima da preocupación sobre que vidas en este momento son choradas, utilizando a frase de Judith Butler, ou que violencias están exercendo sobre persoas. Esa é a realidade. Nos preocupan relatos, pero non nos preocupa o sufrimento das persoas. De aí que esta proposta sobre a liberdade de prensa non creemos que ten que ir un pouco máis alá desa cancela de prensa, e dicir,
existe a liberdade hoxe? Que posibilidades de vidas libres temos? E por vidas libres entendamos aquelas que teñen dereito a ser informadas e informarse, dereito a poder pensar e ser pensadas, dereito a vivir e ser choradas cando a vida lles é denegadas. Dai que dentro da censura que nos parece que deixamos que os medios falen dela, o silencio se nos fai relevante. O silencio é a condición universal da opresión, porque nos priva de a verdadeira liberdade. O sei que falamos moitos de información, comunicación, a veces nos olvidamos de falar de conceptos tamén igual un pouco antigos demais, como redistribución, xustiza, liberdade. E nos hoxe, a través desta sección, tamén queremos poñelos en riba dos debates. Podemos ter unha sociedade xusta, sin unha sociedade ben informada. Podemos ter unha sociedade libre, onde podamos vivir en liberdade, sin que exista liberdade para ser informados ou para informar, entendendo informar e ser informados, como decía antes, pois tamén conceptos que hoxe mesmos están modificando. Dai que nos seguimos a reivindicar dende esta sección e dende a cultura galega, dende o Consello, a capacidade para que as palabras nos unan e para que os debates vayan xerando coñecemento colectivo. Se algo é unidireccional, pois non ten moito sentido, debe ser algo construído colectivamente. Dai que moitas grazas por asistir, tamén aqueles que nos estén seguindo por streaming, e realmente está pensado para que demos debates, para que poñamos ideas en riba da mesa e para que cheguemos, non sei se a puntos de encontro ou, por lo menos, a puntos de non silencio, sino puntos de palabras compartidas. Moitísimas grazas pola asistencia e, bueno, a disfrutar da xornada. Pois chamamos logo a mesa María Xosé Porteiro e a Marcos Pérez Pena. Bueno, unha cousa de interesa, faremos un descanso despois da segunda mesa, xa que non están estipulados no programa. Moi bo día. Moitísimas grazas á sección de pensamento e ao Consello da Cultura Galega no seu conxunto por a posibilidade de participar nunha actividade que a min personalmente non me podería interesar máis do que me interesa a todos os niveis e, ademais, penso que non somente pola efeméride ou pola conmemoración que estamos a facer a respecto dunha cuestión mundial como é a liberdade de prensa, sino precisamente por unha cuestión de reflexión imprescindible na sociedade na que estamos a vivir. Si, ademais de poder compartir e estar aquí para presentar a un xornalista a quen admiro moito e ele o sabe, pois, francamente, é un placer. Marcos, e moitas grazas a quen fixo posible isto. Bueno, liberdade de prensa este ano está dedicada no ámbito mundial ao xornalismo baixo o asedio digital. Que dúbida cabe que o futuro xa chegou para quen somos moi veteranas nisto da comunicación. O mundo digital era un futurible que pensamos que non íbamos chegar a coñecer e hoxe está aquí. Desde logo, cando se redactou o artigo da Constitución, o artigo 20, que fala precisamente destas libertades, como libertades e dereitos fundamentais, pois penso que en ningún momento se pensou na posibilidade de que houvese
medios, sexa de difusión, de información ou de comunicación, como antes se dixo, é outro temazo para algún día centrar, que poderan ser case que unipersonais, non? E que poderan chegar a ter tanta incidencia na opinión pública, nas reaccións dos públicos, nos movimentos sociais. É unha situación absolutamente nova, moi diferente daquela que Marcos analizou magistralmente na súa publicación sobre a prensa galega na transición. Sin embargo, creo sinceramente que precisamente Marcos é unha das persoas, non serás o único, pero moi acaído para analizar isto, porque xa hai un esquema no teu traballo de análise, non? E entendo que a análise, a parte do contexto histórico, da realidade actual, é unha análise que ten tanto en conta o mundo empresarial como o mundo profesional, como tamén a análise dos públicos. Estou expectante por escoitarte, non te quero roubar máis tempo, alén de dicir algo sobre ti, que todas te coñecemos, pero corresponde dicir que, bueno, que és un fillo da diáspora, cousa que nesta casa sempre nos interesa, un galego de Uruguai, que traballou en moitos medios convencionais, como La Voz de Galicia, como Diario de Ferrol, algúns que empezaron sendo convencionais e acabaron sendo tamén de outro tipo, como Tempos Novos, estiveches en Vieiros tamén, que foi un anticipado dos medios digitais. Evidentemente, o teu traballo en praza pública neste momento é o que máis, digamos, te proxecta. Fuches director tamén de praza pública, sabes o que é xestionar un medio. Son cousas, ti non estudias na facultade para xestionar un medio, pero xestionar un medio é unha grande escola de aprendizaxe. El ten moitas investigacións publicadas, a súa curiosidade demostra que é unha persoa comprometida polos temas que trata, ciberpolítica, xornalismo digital, historia do xornalismo, o coordinador do volume sobre o 15M en Galicia, a Praza Enosa, autora, ademais, dun libro, dunha publicación moi chula, moi bonita, que é A Galicia de Mailok, que é unha fotobiografía. Bueno, coordinaches, como decíamos antes, nada menos que o volumen de Quen construe a democracia. Diso vamos falar, verdad? Sí. Pois deixamoste co público. Sí que comentoume Marcos que vamos intentar deixar 10-15 minutos para que poida haber un coloquio. Se vemos que si tens que esgotar todo o tempo, evidentemente o tempo é teu. Si non, pois facemos un coloquio de 10-15 minutos. Bueno, moitas gracias, María Xosé. Eu tamén me alegrei moito cando vin que ia ser ti a miña presentadora por admiración e por ser xornalista e por ter coñecido moi ben o que era o xornalismo nese momento, nesa época, e o que é o xornalismo e o que é a realidade hoxe, que analizas tamén moi ben. O tempo é flexible, vou intentar concentralo o máis posible, non falar máis de media hora para deixar un anaquiño para o debate. E ainda que teña algúns materiais, todos son opcionais, vou descartar algún seguramente, pero sí que quería comezar cun vídeo. Un vídeo un pouco de... bueno, para quentar motores e para simplificar algunhas cousas. É máis unha metáfora que outra cousa. Vai un ano por diante, malo será, non? Mira como escapan, como escapan. Como estás? É un vídeo histórico... De verdade que recuperado o seu non, bueno, está ben. Ai, si me gusta, bueno. Nada, aí está, bueno. Absolutamente. Goberno de dimisión. ¿Cómo estamos, amigo? No, que non pase nunca máis, xa me faltaría máis. A ver, veña, vamos a seguir subindo. Hai que seguir o programa, hombre. Claro que sí. Non nos queda máis remedio que seguir o programa. Non hai máis remedio que seguir o programa. Bueno, amigos, a ver si... Home, un paquete. Vamos a ver. Que é o que nos pasou por aquí? No, eu con educación, home, con educación... Exacto, con educación... Sí, con educación. Pero con educación. No, súbete aquí, home. No, súbete, por favor, home, claro. Pero con educación, Pero con educación. A ver. ¿Ves? Mira. Este país está sufrindo moito. E hai responsáveis políticos
que teñen que asumir o que teñen que asumir. Muy bien. Veña, claro, sí, con educación. Si o bonito de todo isto, se o bonito disto que estamos creando entre todos durante tanto tempo e con esforzo que se chama democracia, o lindo de todo isto que se poida falar con educación libremente o que un quera. Se iso é o bonito do mundo, non é? Claro que sí, claro que sí. De onde vides? De onde vides? Pontevedra. De Pontevedra. Veña, un saúdo para Pontevedra. Un saúdo de corazón para Pontevedra. Un saúdo Veña. para Pontevedra. Traio este vídeo que en realidade non é idea miña realmente. O Leo Iarremecájona, o cantautor punk, adoita introducir as súas cancións con historias ou con algunha mensaxe. Unha das súas cancións, que non recordo cal era, a introducía facendo referencia a este momento. O 3 de xaneiro do ano 2003, en medio da crise do Prestige, un grupo de manifestantes, de protestantes, irrumpe en directo en Lugar, que é o gran programa da televisión de Galicia. E dicía Leo que a liberdade de expresión ou a liberdade non era poder dicir algo unha soa vez, senón que era poder dicilo dúas veces. Porque unha vez o podes dicir moi facilmente, podes irrumpir nun programa e facelo. Non te van parar no medio do directo. Pero a liberdade sería poder facelo a semana seguinte tamén. Dende logo non pasou a semana seguinte porque seguramente se tomaron medidas para que isto non sucedese. Isto é unha metáfora simplemente para dicir que hai moitos tipos distintos de liberdade e de censuras. Hai unha censura que se exerce de forma moi férrea, antes de que chegues ao lugar xa te paran os pés. Hai outra censura que se exerce de forma máis xilandeira. Isto é unha metáfora simplemente, para falar de que son moi distintas as censuras nunha ditadura e as censuras nunha democracia. E mesmo en certas democracias son tamén distintas as censuras e as vías en que se exerce. Ás veces hai un censor que con un lápiz vermello tacha as cousas antes de que saian, noutras as cousas saian e os castigos veñen despois, e noutras a censura, utilícese esta palabra ou outra, podese poñer límites, podese poñer outro tipo de palabra que defina, se exerce a través de un mecanismos de autocensura ou nunhas estruturas de poder e de relación entre poder e os medios que fan que os medios non sempre poidan dicir o que queren dicir e que fan que, sobre todo, a realidade que se transmite á sociedade se moldee nun sentido distinto. Non quero entrar no debate sobre a palabra censura, pero podemos dicir que a censura existiu no pasado e existe no presente. Os límites á liberdade de información e a liberdade e o dereito á información existiron no pasado e existen no presente. E existirán sempre que alguén non queira que unha parte da realidade se transmita ou que unha determinada mensaxe se transmita. E este alguén poden ser grandes poderes públicos, poden ser grandes poderes privados ou os dous. En realidade dice que o xornalismo é o xornalismo de verdade, é facer público, dicir aquilo que alguén non quere que se coñeza e que todo o que non sexa iso é literatura. Estou bastante de acordo. Hai moitos tipos distintos de xornalismo, pero o xornalismo que cambia a sociedade, dende logo, é ese xornalismo un pouco máis valente. Eu na miña intervención, procurarei non estenderme demasiado, vou falar do presente, pero vou comezar dende o pasado. Eu por investigación, por estudo, coñezo sobre todo o tempo da ditadura, da transición, e por experiencia profesional coñezo o tempo actual e intentarei poñer os dous en comparación. Dende logo, a ditadura durante o franquismo era moi distinta, a censura durante o franquismo era moi distinta á actual. Existía ese lápiz vermello, existían, evidentemente, uns mecanismos moito máis férreos, e hoxe non existe esa censura tal como se coñecía daquela. Os límites non son tanto legais, aínda que algún hai, senón que son económicos. No título desta xornada falase de silencios, é un concepto moi interesante. Seguramente, o silencio é a palabra clave, pero seguramente antes a clave eran eses silencios, os ocos, aquilo que non se dicía ou esa parte da realidade que nin se podía dicir e, por suposto, non chegaba á sociedade. Hoxe se pode argumentar que non hai silencio, que, dende logo, é todo o contrario. Hai un ruido continuo, unha voráxine, e
e que todo pode ser dito e todo pode ser transmitido. Pero non sei ata que punto todo é percibido, non? A porción de realidade que recibe a sociedade, dende logo, é limitada. Pode que tan limitada como antes, porque, ao final, tamén cada persoa, a sociedade ten unha capacidade de percepción limitada no tempo, limitada no esforzo. Por tanto, hoxe tamén hai silencios e ocos, e temas que non se tratan, non? E cousas que non se contan. Vou empezar polo pasado, non? Como era a censura durante a ditadura? Eu, na miña investigación, analicei como eran os medios, non? Sobre todo neses últimos anos da ditadura e na transición. Falei con moitos xornalistas da época, non? Que me puderon dar, ademais da propia análise que fixen eu da hemeroteca, a súa visión. Moitos destacaban cun pouco de nostalgia, aínda que a nostalgia, ben dicía Ángel Vence esta semana nun artigo sobre Teima, que non debíamos confiar demasiado na nostalgia, que se cada veces ata case había máis liberdade, porque polo menos a censura era tan evidente que era máis fácil vadeala. Dicía un dos entrevistados que antes o censor o vías pasar no cabalo, e agora o censor é unha figura máis etérea, que está nun despacho e que non a ves, que non podes combater, pero que, ao final, os límites que che impón a ti personalmente como xornalista e os medios, a nivel económico, sobre todo, son igualmente duros. De todos os xeitos, seguramente sería inxeño, inxusto e errado dicir que antes os medios estaban mellor que agora, e que había máis liberdade. Dende logo non é así. Unha ditadura é unha ditadura e as persoas que a viviron sabedes que eses límites duros, ás veces sufrían mesmo no corpo, e hoxe os límites son outros, cada tempo é distinto e cada xeración ten que xestionalos dunha maneira distinta. No comezo do franquismo, ademais, a ditadura era moi distinta de como era no final. No franquismo existiron dúas leis de prensa, unha primeira do ano 38, aplicada, creada durante a guerra, e de inspiración fascista, moi inspirada nas leis que nese momento rexían en Italia. Nesa lei definíase a prensa, vou citar literalmente, como un resorte político educativo que el Estado debe no solo ya controlar por medio de la censura previa, sino inspirar en gran medida, señalando los caminos que debe seguir la exposición de los temas político-nacionales. A prensa debía estar en todo momento ao servizo do poder da ditadura, nese caso. Non había espazo para o disenso. A política comunicativa do franquismo consistía neste modelo no que, por un lado, había un factor defensivo de censura previa e outro ofensivo. Por unha parte, unha organización de medios propia, tamén en prensa escrita, e tamén de control político, mediante a designación de directores dos medios privados, de sancións, de insercións obrigatorias, de consignas, da emisión do parte na radio de forma tamén obrigatoria. Neses medios privados nos que o director era teóricamente elixido libremente, en que evidentemente cun gran peso por parte das autoridades do Estado franquista, o propio director exercía como censor dentro de cada medio, era a súa responsabilidade o que se dicía e o que non. E, de feito, cando algúns medios avanzada a ditadura, podemos falar xa dos anos 60, sí que abrían algunha fenda nesa política, neses límites, case sempre era por xornalistas valentes que contribuían a rompelo e por directores valentes que facían ou deixaban facer. Despois chegou a lei do 66. A ditadura nese momento era distinta, tiña un xeito distinto de exercer o seu poder omnímodo. Nesa lei do 66 había máis liberdades formais, eliminábase a censura previa, eliminábanse as consignas. Creo que en algún momento, no artigo 2, penso, destacábase que a base da norma era a liberdade de prensa e que se podía dicir todo sempre que non atentase contra
as bases do réxime, non? É dicir, había unha liberdade total sempre que non se contase o que non se quería que se contase, non? Pero esa lei do 66, dende logo, abriu fendas, foi ben recibida polos medios, pero precisamente porque abría esas liberdades formais, tamén amplificou un elemento que foi moi importante nese momento e que segue a selo agora, non? Esa autocensura, non? Os medios podían contar máis ou menos o que quixesen, pero sempre había despois a posibilidade de sancións moi duras, con xornais que foron directamente pechados ou mesmo físicamente eliminados, non? Como o xornal o Madrid. Os xornalistas e os directores, de novo, de forma redobrada, exercían como censores e autocensores de cara ao público. É moi interesante, non? Falando dos silencios, vou traer un exemplo da ditadura brasileira que, bueno, sempre se comenta. En España a censura podía ser vadeada de algún xeito, podía ser, analizando a hemeroteca, podense observar esas fendas, pero no Brasil da ditadura a censura, o lápis vermello, facíase evidente moitas veces, non? Pola propia acción dos medios, dos xornalistas e dos directores. Como se facía evidente esa censura? Despois falarei sobre o importante que as censuras sexan visibles e visibilizalas, non? Porque cando a censura non se visibiliza parece que non existe, pero existe. Na prensa brasileira da ditadura existía unha censura previa na que artigos, temas eran eliminados e a reacción de algúns medios de comunicación era ou ben deixar eses ocos en branco, facendo visible, facendo evidente que por ali pasara un censor, cubrilo con publicidade en espazos onde esa publicidade non é habitual e, polo tanto, é evidente que aí está pasando algo, non? Como nunha portada, con cartas ao director, non? Cartas dos lectores, como neste caso, tamén inserida en portada, cosa que non é habitual, iso que fai que a censura se visibilice. Aquí están os ocos en branco, nada tan evidente como un silencio e un oco para deixar claro que aí houve unha censura. Ou un espazo negro, neste caso tamén unha publicidade, unha autopromoción do xornal. Aquí, de feito, o xornal fai unha autopromoción na que se destaca esa censura nun editorial, facendo eses ocos, deixando evidentes eses ocos que eran habituais na prensa dese momento en Brasil, no que, ademais, isto se explica con que unha ditadura que tamén pasou por épocas distintas, é unha ditadura que tivo a súa parte de brutalidade, pero tamén tivo a súa parte de xestión dese poder, como se facía no franquismo dos últimos anos, ás veces con unha certa flexibilidade, unha certa apertura, que en ocasións non era tal, e iso compaxinábase cunha estrutura de prensa en Brasil con medios moi fortes, grupos empresariais moi fortes, que non sempre aceptaban ben a censura. Aquí outro exemplo, penso que... A veces mesmo se inserían extractos de obras literarias, neste caso de Os Lusíadas, de Camões. Cartas ao director, publicidade e os propios ocos en branco. En España penso que non tivemos diso, aínda que cando un artigo era retirado, supoño que pode haber alguna investigación ao respecto. Non había ocos en branco, pero sí había sustitucións. Pero en Brasil, con esta estrategia, o que se conseguía facer visible a censura. É dicir, algo que nunca convén a quen se exerce. Nesa lei do 66, que ademais era convenientemente ambigua, é dicir, a lei fronte a outras que eran moi estrictas naquilo que se podía e non se podía facer, esta deixaba a man libre, posteriormente, o administrador, os gobernadores civís, o Ministerio de Información, para sancionar a posteriori cando
cando aquilo que se publicara non correspondía co esperable ou co conveniente para o réxime. Simplemente un par de exemplos, non tanto sobre a censura, pero penso que é interesante que no momento en que se estaba debatendo a lei de prensa do 66, xusto coincidiu coa caída das bombas en Almería, en Palomares. É un bo exemplo dun tema que, evidentemente, os medios durante a ditadura trataron de forma moi sesgada, no que houve unha tensión co poder, e todo iso coincidía cun debate sobre unha lei de prensa que se afirmaba como liberal e que se afirmaba como un paso adiante que deixaba toda a liberdade nos xornalistas. Temos outro exemplo, neste caso, dun xornal asturiano, que era da prensa do movimento, dese momento, prensa do Estado. Xusto non trouxe exactamente o exemplo que quería, pero sí. Durante o debate da lei de prensa, hai información internacional importada que, como despois analizarei, cando nun Estado normalmente non se quere que se fale dun tema, recórrese moitas veces a información internacional, que sempre queda moi afastada. O exemplo que quería traer era tamén de la Nueva España. Era moi curioso como, fronte a unha crónica sobre o debate da lei de prensa, a outra metade da portada estaba dedicada á visita do ditador, a unha visita turística, igual que aquí facía en Galicia o Chelo, para pescar, pois en Asturias non recordo que río era ou que montaña era, a metade da portada está dedicada a unha información evidentemente insustancial e de homenaxe, alabando o réxime. Podemos chegar xa á transición. A transición, evidentemente, un tempo no que estoupa a liberdade, é dicir, no que todo está en movimento, todo está, as bases do réxime, que xa estaban debilitadas nos últimos anos, unha vez que morre o dictador, nese primeiro ano, finais do 75, 76, os medios comezan a aferrarse ás poucas fendas de liberdade que teñen. Nese momento, o propio labor dos xornalistas dunha xeración moi nova, que entra nese momento nos medios, unha xeración, ademais, politizada, cunha ideoloxía esquerdista en moitos casos, é moi importante para ir vadeando, para ir rompendo esas censuras e eses límites. Moitos dos xornalistas cos que falei destacan ese tempo, ese ano 76, 77, 78, como un tempo de gran liberdade, aínda que ata o ano 77, ata o mes de abril, precisamente, xusto coincidindo tamén coa legalización do PC, a lei de prensa seguiu vixente, pero xa antes as sancións eran menos duras, era un momento no que o poder tamén estaba un pouco a velas vir, estaba un pouco a ver tanto gobernadores civís como aqueles que estaban comezando a ocupar o poder, neste caso a UCD, tampouco querían mancharse nun escenario na que todo podía cambiar, en realidade. Todo estaba un pouco no aire, e iso deixou durante uns meses, uns anos, un tempo de moita maior liberdade para os xornalistas. Maior que actual, menor que actual, diferente, dende logo. Algún dos xornalistas cos que falei, penso Lois Caeiro, dicían que aqueles señores da UCD estaban estreando a liberdade, moitos viñan do franquismo e tiñan mala conciencia, porque, por tanto, podíamos chamarlles franquistas e non pasaba nada. As estruturas de poder, aínda que a UCD herdou gran parte desas estruturas franquistas, tamén estaban sen construir, e as empresas informativas tiñan, polo tanto, unha maior independencia económica. É dicir, a partir dese momento, eliminadas as dependencias normativas, legislativas, ou a maior parte delas, e os límites impostos pola forza de seguridade, o factor económico comeza a ser o máis importante. Que é aquilo que limita a liberdade dos medios? A economía. A economía, chámaselle subvencións, chámaselle publicidade. Publicidade que é privada ou é pública. Entón, os medios pasan a depender dos grandes anunciantes privados e tamén das administracións públicas que lle conceden ou lle negan publicidade.
Nese tempo de cambio na transición, no que ademais había un gran consumo de prensa e os xornais acadaran, polo tanto, unha independencia económica porque vivían dos seus lectores en gran medida, dependían menos dos grandes poderes públicos e privados. Todo iso cambiou, tamén o relatan gran parte dos xornalistas cos que falei, desa xeración que comezou a traballar ou traballou nos anos 70, 80. Todo isto cambiou en Galicia cando se institúen e cando se van construindo as novas institucións, sobre todo as autonómicas, tamén as outras, non? É dicir, nun momento, unha vez que se asentan os cambios políticos da transición, digamos que as estruturas da administración comezan a traballar a un ritmo como o coñecemos actualmente, e, dende logo, cando as estruturas autonómicas comezan a fortalecerse, esas propias estruturas comezan a ter máis poder sobre os medios de comunicación. Dicía Caeiro tamén, que a capacidade de presión é, máis que nada, unha capacidade de presión económica, porque un gabinete de prensa por si só, sen esa capacidade de presión económica detrás, non presiona nada, pode asulagar con chamadas, bombardear, pero, dende logo, se non te pode opoñer unha ameaza de retirada de publicidade ou de premio de publicidade, o seu poder diminúe moito. Dicía Gonzalo Navaza que aquí o poder comeza a influir cando establecen as institucións autonómicas e cando comeza a haber diñeiro. Hoxe vivimos nun tempo semellante a eses anos 80, dos que falaban os xornalistas. Os medios de comunicación son moi dependentes dos grandes poderes privados que lle ponen publicidade e dos grandes poderes públicos. De feito, en Galicia, por unha estrutura de prensa determinada, de medios de pequeno tamaño, de medios, que aquí falo de prensa impresa, de medios de carácter local, moi dependentes dos seus poderes locais tamén, esta dependencia é maior que seguramente en grandes medios que teñen outro tipo de eivas e de límites, moitas veces derivados das súas estruturas de propiedade, pero en Galicia os medios, o límite que teñen é a súa relación co poder público. Iso nos leva á actualidade. Como é a censura hoxe, chamémoslle censura, límites, nun Estado democrático, nun sistema de liberdades ou de liberdades formais, na que finalmente falta a pata da liberdade económica moitas veces para os medios. Penso que, sobre todo, temos que deixar de pensar na censura ou na liberdade de prensa como un xogo de branco ou negro. Hai grises, hai épocas moi distintas, e así como os medios cambiaron moito, non teñen nada que ver eses medios que existían hai 20 ou 30 anos co tipo de medios e de consumo mediático que se leva a cabo na actualidade, tamén cambiaron os límites e a forma en que se exercen dende o poder. No pasado, repetímonos de novo o lápiz vermello, a ditadura era relativamente sinxelo, ou podía serlo para un poder, conseguir que unha información non se publicase, non se difundise. Hoxe, en cambio, hai unha multiplicidade de canles. Digamos que se pode publicar todo, ou case todo. Hai límites formais, non? É dicir, de feito, hoxe supoño que en algún momento falarse da guerra, nunha situación de guerra en Ucraína como actual, estánse vendo que mesmo na nosa sociedade se impoñen novos límites á liberdade de prensa e de información. Pero, noutro tipo de condicións, os límites son máis silandeiros, máis silenciosos e máis sutís. Parece que todo se pode dicir a través dun medio de comunicación, a través das redes sociais. Pero hoxe o control exércese sobre todo no outro lado da canle, no receptor. Contrólase que o receptor non reciba esa parte da realidade que se quere ocultar ou que se quere difuminar. Todo o mundo pode recibir todo, pero
como os tempos son limitados, en realidade a percepción que unha sociedade ou cada persoa individualmente ten da realidade acaba sendo moi mediatizada, non? Por unha serie de controis que son fundamentalmente económicos. A opinión pública é un mecanismo de simplificación. Aínda que as mensaxes son case infinitas, ao final a opinión pública está dominada cada día por 3, 4, 6, 7 grandes temas e a porción de realidade que unha persoa coñece é profundamente limitada. Os medios, aínda que hoxe teñen un funcionamento distinto, sobre todo na forma en que chegan ao lector, o ointe, o espectador, esencialmente seguen cumprindo as mesmas funcións que cumprían hai 30 anos ou hai 100 anos, non? Analizan a realidade e dese conxunto infinito de temas seleccionan algúns, os filtran, ofrecenlle esa selección ao receptor e ofrecenlle esa selección de forma moi mediada. Durante un tempo pensábase que os medios simplemente elixían aquilo que a parte da realidade que o espectador recibía. Os 5, 10, 15, 20 temas que o espectador iba a ler, iba a coñecer nese día. Simplemente facía unha escolla e despois o lector era o encargado de analizalo, de interpretalo, de formarse a súa propia concepción do mundo. Hoxe en día, sexa un medio máis obxectivo, máis subxectivo, introduza máis ou menos subxectividade nas súas informacións, tan só o feito tan só a forma en que o medio selecciona, interpreta, contextualiza unha información en relación con outras, acaba determinando a forma en que o espectador, en que unha persoa lee, analiza e interpreta a realidade. Os medios hoxe en día xa non nos din só sobre que pensar, senón tamén nos din como pensar sobre iso e, polo tanto, que pensar sobre un tema. Esa simplificación de temas, sobre todo, o feito de que cada persoa e a sociedade no seu conxunto estea tan só atenta a 3 ou 4 temas cada día e, polo tanto, cega aos outros 1000 que podían merecer a súa atención, provoca moitas veces mecanismos de espiral de silencio, como foi teorizado por Noel Neumann. Cando nun momento dado un tema ou unha interpretación dun tema é tan dominante que mesmo aqueles que previamente pensaban naquela cuestión dunha maneira distinta vense en minoría ou nunha minoría aparente, cando todos os medios están bombardeando nunha dirección e esa persoa parecelle que só ela ou un par de persoas máis pensa dese determinado xeito. Esa persoa acabará por non discutir en redes sociais sobre ese tema, acabará entrando nese silencio, e mesmo acabará caendo nesa outra interpretación que anteriormente para esa persoa era errónea ou era incorrecta. É dicir, esa espiral, evidentemente, é como unha bola de neve. É dicir, a medida que máis persoas caen no silencio, outras máis poden acabar facendo. Falábamos da... non sei canto tempo teño. Non me vou estender moito máis. Podes ter 20 ou 10 o que ti queiras. Pois eu creo que 10 e damos paso ao debate. Xa vou obviar algún par de vídeos que tiña por aí para non estenderme máis porque penso que son reiterativos. Falaba ao principio de que hai censuras que se ven externamente e outras que quedan ocultadas. O exemplo de Brasil é moi evidente de como a censura podía ser visible ou quedar ocultada nunha ditadura, pero podíamos atopar censuras visibles e ocultadas na nosa sociedade actualmente. Hai censuras que se impoñen en cada momento, que un poder se ve obrigado a impoñer día a día, que se ve obrigado a recordar cada día o xornalista ou o medio que aquel tema é mellor que non o toque ou é mellor que quede relegado no seu temario. E hai algunhas outras censuras que xa non é necesario repetir todos os días. É dicir, os medios practican a autocensura. Practican a autocensura por desgaste, por vontade de supervivencia, por ir guardando forzas para outras batallas,
entón o medio, o xornalista decide que ese tema de momento non o imos tocar, imos agardar outro momento, un momento que ás veces nunca chega. Ás veces o xornalista exerce unha autocensura dentro do seu propio medio. De feito, ás veces, nin sequera o propio medio lle dixo que non podía tratar ese tema, non? Pero el sabe, introduciuse unha cultura xornalística, uns valores, no que ele é perfectamente consciente de que ese tema non se pode tratar no seu medio. El sabe que hai publicidade desa institución ou desa empresa no seu medio, sabe que a situación económica do seu medio é precaria, sempre o é, en case todos os medios o é, e o xornalista interiorizou que non pode falar dese tema. Hai censuras que mesmo pasan inadvertidas para aquel que a exerce, non? Esta interiorización da cultura ou dos temas que son tratables en un medio chega a un nivel tan profundo, un nivel tan subconsciente, que directamente, por rutina, por inercia, ou porque considera que aquilo é o que se debe facer, de forma sincera, seguramente, o xornalista opta por descartar ese tema. Ás veces descartanse temas porque é complicado tratar certos temas a un nivel de tempo profesional, non? É moito máis fácil repetir a versión oficial, unha versión que é repetida por grandes emisores, por un gabinete de prensa poderoso, que che entrega unha información case completa, que ademais vai celebrar cando publiques esa información, que vai agasallar o teu medio, o teu director ademais vai agasallarte posteriormente por tratar ese tema dese determinado xeito. En cambio, tratar certos temas incómodos é complicado a nivel temporal. Tes que baixar á rúa para falar con persoas que non sempre están disponibles, persoas que, polo que sexas, exercen resistencia, é difícil falar con elas. Isto forma parte do xornalismo de investigación. Mesmo cando das cun feito contrastado, contrastado con a fonte inicial e contrastado coa realidade, ti sabes que iso é así, tens que contrastalo posteriormente, non? Cunha fonte que de novo che pon obstáculos no camiño, non? O xornalismo de investigación, que case sempre é un xornalismo incómodo, é complicado de facer, é caro de facer. Tens que dedicarlle horas e as horas, para unha persoa que cobra un salario, teñen un valor económico, non? Non todos os medios poden permitir iso nese escenario de precariedade económica que é o que define a súa realidade e o que vai definir tamén os seus límites. Estes grandes poderes, polo tanto, sexan públicos ou privados, teñen unha gran capacidade para impoñer os seus temas, non? Esa sobreinformación, hiperinformación, non? Como se falaba ao principio, que é moi abafante tanto para o xornalista como para o receptor, penso, non? É dicir, acaba facendo que todos os temas, que un tema que un xornalista quere tratar acabe diluído, non? Entre moitos outros, moitas veces relegado, e, por suposto, acaba diluído no temario dos medios, non? Moitas veces un medio publica de todo, pero aquilo que publica e que é máis complexo e máis incómodo para o poder acaba relegado a unha esquiniña, non? Tanto nos medios privados como, por suposto, nos medios públicos cando aqueles non funcionan con completa liberdade, non? Nese caso vou citar a Humberto Eco, non? Que analizou moi ben a manipulación que se exerce nos medios. El falaba dos medios públicos. Podense aplicar, penso, que os medios privados cando aqueles teñen un funcionamento moi vertical, non? É dicir, cunha serie de obxectivos moi determinados de afinidade co poder de forma continuada e cando a mensaxe que queren lanzar é moi clara e moi pegada tamén a esas teses oficiais, non? Humberto Eco publicou esas 10 regras da manipulación que eran unhas técnicas que non necesariamente implicaban unha censura directa, de feito non o eran como tal, ou unha mentira, non? Pódese mentir sen
ou podese non mentir, pero tampouco sen dicir a verdade. E, en todo caso, esas técnicas ou esas regras de manipulación exercen uns límites brutais no proceso de relato da realidade. Había 10 consellos, penso que moitos nos poden soar nos nosos medios públicos aquí en Galicia e tamén no conxunto do Estado. É dicir, que cando os medios públicos pasaron por épocas mellores ou peores, penso que na actualidade en Galicia, de logo, non pasan pola súa mellor época, e estas regras de manipulación penso que son moi aplicables ao funcionamento da televisión de Galicia, sobre todo, e da Radio Galega. Dicía Humberto Eco que a noticia verdadeiramente orientada non require dun comentario aberto, senón que pode basearse simplemente na elección dos adxetivos en un acertado xogo de contraposicións. Basta un adxetivo ou unha palabra fetiche con connotacións positivas para vender un tema que nos interesa vender. Estas regras serven tamén para ocultar outros temas. Dicía Eco que cando pasa algo que o medio non quere difundir, sobre todo cando é algo inesperado, cando o poder exerza quen o exerza, aínda non deu as indicacións precisas sobre como traballar ante esa situación. Humberto Eco recomenda que ante a dúbida é mellor calar. É dicir, evitar no posible aqueles temas que poidan resultar espiñentos ou ter unha volta negativa para o poder. Cando suceden un destes acontecementos inesperados, recomenda ao medio público neste caso, creo que está falando máis ben dunha televisión ou dunha radio, ofrecer a noticia completa só cando a prensa escrita xa a difundiu primeiro. É dicir, calar o que interesa, pero se non hai máis remedio, e para non perder credibilidade, agardar a que outros disparen primeiro. Mesmo cando haxa que publicar esa nova, cando a nova estea na opinión pública e todos os medios o dean, mesmo o teu, é mellor poñer a noticia incómoda onde ninguén a espera. Ou cando xa se dea dala dun xeito rutineiro e cun mínimo de información. Cantas veces vemos nos nosos medios públicos que unha noticia realmente importante, unha noticia que non se pode ocultar, é relegada aos últimos minutos do informativo. É unha técnica utilizada habitualmente. Os últimos minutos do informativo, tratada de forma moi rápida, evidentemente. Un minuto de información, case cunha voz en off sobre unhas imaxes descontextualizadas, e dunha maneira, case diría que aburrida. É dicir, eu traio aquí o vídeo de Alfredo Urdaci dando conta da sentencia, que no ano 2002, a sentencia pode que sexa 2003, a folga xeral do 2002, cando un tribunal decretou que se incumplira a liberdade sindical dentro da televisión española, non houve máis remedio que para Urdaci que ler a sentenza, como así estipulaba, penso que era que en todos os informativos do día, pero fixo ao final de todo, descontextualizado do propio informativo, sobre un fondo negro, e ademais con esa letanía que eu penso que serviu máis para chamar a atención que para outra cousa, pero ese CCO que quedou como gran símbolo da manipulación. Sí, 2 minutos e a conclusión outros 2. Para rematar, Humberto Eco, en ese sentido, acalle moi ben aquí, as noticias importantes deben darse só oralmente. As irrelevantes poden e deben ser filmadas. E, además, dicía que só se darán imaxes das cousas importantes se ocorren no estranxeiro. Dicía, finalmente, como conclusión, que a censura só intervén cando a camuflaxe está fallando e corre perigo de ser transgredida. De aquí podemos o termo de censura, censura como algo que se exerce abertamente. Aquilo que eu tamén chamei censura, pero outros límites máis sutís, esta camuflaxe que permite o poder exercer a mesma censura, pero de outro xeito. Só cando eses límites, esa camuflaxe falla, a autoridade detentora dun segredo arrógase o dereito de prohibir a súa publicación. Só cando fallan os sistemas de ocultación, de falsamento da realidade, comeza a mentira. Pero as máis das veces non é necesario mentir, hai outro tipo de mecanismos.
E xa para rematar, de novo indo a esa contraposición entre silencio e ruido, tamén se dixo que nunha ditadura a censura é como un cuarto escuro, non? É dicir, é todo escuridade, é todo silencio, non? Non se ve nada, nada se pode difundir, nada se pode ver. Aquela persoa que está no cuarto escuro non sabe o que pasa na realidade, non? Ou na sociedade, ao seu redor. En cambio, nun sistema democrático, e podemos aplicarlo á actualidade, cando os medios funcionan mal e cando estes límites económicos tan fortes, a censura é todo o contrario, é un cuarto cunha luz tan brillante, moi brillante, tan brillante que nos cega, non? Que non nos deixa ver, é como un foco que nos apunta directamente, non? Esa contraposición entre o silencio e o ruido extremo, pero que fronte a esa luz que nos cega, tampouco vemos nada, non? Non vemos o que temos diante, non? Dende logo, fronte a uns límites ou outros, os límites das censuras normativamente é imposible vadealos, nas democracias pódese vadear exercendo o xornalismo, pero con esos límites que comentei. E, polo tanto, simplemente como conclusión, fronte a esas censuras, fronte a eses silencios, a única resposta que se pode opoñer é a do xornalismo. É inxenuo, moitas veces os que exercemos a profesión non queremos realmente naquilo que dicimos, non? Naquilo que o xornalismo pode cambiar as cousas, naquilo que o bo xornalismo pode cambiar as cousas, pero, dende logo, é a nosa única ferramenta. É aquilo que, como sociedade, temos para organizarnos, ter unha visión, unha comprensión axeitada da sociedade e xerar coñecemento, como dicía Carmen, xerar información, xerar debate e xerar un relato compartido entre todos para mellorar esta sociedade. Non vou continuar, penso que hai ainda uns minutiños para o debate. Aproveitamos entón a generosidade de Marcos de deixarlle espazo ás persoas que estades aquí, porque, a ver, eu lle faría unha entrevista a partir disto. Estaría aquí falando con el moito rato, pero creo que debes de ser vos que nos axudedes a abrir o coloquio. Veña, vai te dar o micrófono. Vale. Sí. Bueno, eu teño unha voz. No, pero é para quen desde fora está seguindo... Vale, moi ben, pois, ante todo, bons días a todos e todas. E eu quero contar un caso concreto, porque así, coas experiencias, é o millor reflexo un pouco do que falou Marcos, non? Entón, o meu caso concreto é que, polo tema Gürtel, pois eu presentei no Parlamento de Galicia, non son parlamentario, pero evidentemente tiña bastante enfado con ese tema e entón, se me permitides, podemos comentalo, vou a explicar un caso práctico que aconteceu en Galicia. Se me permite só unha cousa, Sí. Para que saibades como está previsto o programa, teóricamente ás 11 debería de comezar a seguinte mesa. Polo tanto, tamén vos rogo que nos poidamos facer o máis sintético posible para poder llevar algún paso a unha persona máis. Entendo, pero que quero explicar, teño que leelo e me leva, porque senón non me... É o seguinte, o día 25 de maio, data en que os xuíces dictaron sentencias sobre a Gürtel, a Radio Televisión Galega debería ter sacado esta información como primeira noticia do día nos telexornales e adecarlle, pola súa importancia e interese público, suficiente tempo para informar desta sentencia para os galegos e as galegas. Pola contra, neste telexornal falouse da pirotécnica de Tui, dos problemas da marea, dos drons, da protección de datos. En definitiva, o que quero decir é que a televisión galega dedicoulle solamente 40 segundos ao final, moi de pasada, como decía Marcos. Entón, eu o que preguntaba era, dado que esta desinformación e manipulación informativa acontece habitualmente, especialmente cando as noticias afectan o seu partido, desexo manifestarlle o meu cabreo por ter unha televisión galega que debería ser pública, pois apagamos todos, só exclusivamente os seus servicios. Eso sería o servicio do PP, vamos. Segundo, en que tipo de democracia vivimos os galegos e as galegas se os medios públicos están atados e ben atados, como no franquismo?
aí deixo a cuestión un pouco para reafirmarme no que explicou Marcos no caso da Gürtel. Despois, houbo un debate no Parlamento no cual o señor Santalices cortoulle aos parlamentarios a actuación basándose nunha lei, o sea que incluso no propio Parlamento hai censura. Aquí, por exemplo, me parece que estuvo Carmen Adán como parlamentaria en un período, seguramente sabrá máis que a min deste asunto, pero evidentemente a donde quero chegar é que hai censura nos medios públicos e, como os medios privados están atados pola economía que tamén falaba Marcos, tamén censura nos medios privados. Eso é o que quería comentar. Moitas grazas polo esforzo de síntese. Comentaba con Marcos que podíamos abrir este turno de preguntas e deixarlle a él un turno final para que poda responder a todo xunto. Hai algunha outra cuestión? Tereixa? Espera que te manche dar o micrófono. Gracias. Unha pregunta rápida, pero unha reflexión partindo da túa primeira imaxe de Galloso e o Nunca Máis, que me fai lembrar un comento de hai moi pouco tempo, cando estábamos debatindo en Galicia quen iba a sustituir ao señor Feijóo, e Manolo Rivas, coa súa ironía tan maravillosa, dixo: Galloso. Galloso é a persona indicada polo seu predicamento en lugar de tantos anos. Por iso te agradezo esas imaxes. Como traballador de praza pública, canto tedes que autocensurarvos ou silenciar para poder sobrevivir? Gracias. Algunha outra intervención? Ali. Ben, bo día. Eu creo que, vamos, non son xornalista nin teño nada que ver cos medios de comunicación, simplemente son unha cidadán que me preocupa a información e a situación do que pasa. E o mellor que vir aquí tiña que ir a unha psicóloga, pero vamos a ver, eu, de verdad, estou agobiada en estes momentos polas desinformacións, manipulacións, bombardeo permanente de comunicacións e de informacións que non sabes realmente a que aterte e que non sabes realmente a donde ir para contras. Terías que estar facendo un máster permanente en comunicación para poder dilucidar a situación real da información que se nos transmite polos múltiples medios. E eu non sei se a todo o mundo lle pasa, pero eu digo sinceramente, a min crea en min eso unha situación de angustia. Eu non sei se a sociedade en xeral, a nivel individual, lles acontece isto, pero a min pásame. É dicir, esa ansia de querer saber e estar adecuadamente informada e non deixarte manipular, coa contradición de non ser capaz de facelo. Grazas. Moitísimas grazas. Algúnha outra intervención? Estamos a tempo. De momento hai unha sobre medios públicos, outra sobre autocensura e outra sobre como se sinte o público. Creo que hai espectro. Sí. Intentarei tampouco non estenderme por se mesmo hai posibilidade de devolver o debate ao público, porque ademais penso que podo resolvelo con rapidez os tres temas. O dos medios públicos podo resolvelo con rapidez porque é tan difícil de resolver con rapidez que non me vou estender. Evidentemente, os medios públicos en Galicia non se exerce un xornalismo de calidade e non se exerce un xornalismo libre. Hai medios públicos no Estado español que, sen ser perfectos, sí poderían ser un mellor exemplo. E penso que as solucións terían que vir por este tipo de esquemas nos que os xornalistas teñen maior autonomía, en as que os poderes públicos, neste caso do goberno galego, exercen un menor control, tanto na designación dos directores xerais como despois nos seguintes esquemas, digamos, de control. E son os medios públicos que temos. Non me vou estender porque os propios traballadores e traballadoras levan meses, anos, moitísimos xa venres negros denunciando esta situación e a situación é coñecida, non?
e fronte ás promesas políticas de cambio nunca cambia. Houve algunhas épocas nas que era un poquinho mellor e outras nas que seguramente era un pouco peor, pero non se exerce, non hai xornalismo libre nos medios de comunicación galegos, está claro. Sobre Praza, pode ser un exemplo de se hai xornalismo libre nun medio privado, digital, pequeno. Os nosos límites son a economía, como xa dixen. Sempre dixemos, además, como nos puxemos en marcha a Praza no 2011, bueno, naceu no 12, que a nosa liberdade iba a vir da confianza dos lectores e das lectoras, non? É dicir, nós non recibimos subvencións, temos dúas vías de financiamento, a publicidade e as achegas dos lectores e das lectoras, non? Dos suscriptores ou suscriptoras, aínda que non temos contidos pechados. Na medida en que esta segunda parte, non? Os lectores pesen máis, teremos maior liberdade para exercer xornalismo. Ou, polo menos, estaremos ligados a eles, non? É dicir, teremos que contentalos a eles e a elas. Na medida en que dependamos máis da publicidade, estaremos tamén, seremos máis dependentes deses poderes públicos ou privados. Afortunadamente, dependemos máis dos lectores que da publicidade. Afortunadamente, por desgracia, porque se tivésemos máis publicidade, igual era o contrario, pero non a temos. Aínda que o mercado publicitario mellorou algo, temos publicidade privada e temos publicidade pública, pero, dende logo, non temos publicidade pública nin da Xunta, agás unhas insercións mínimas, penso que cada ano nos pagan uns 200 euros o ano, evidentemente iso non nos condiciona a hora de informar sobre o goberno galego, porque nos daría igual que nos quitasen esos 200 euros. E a publicidade pública ou privada que sí que temos de outros anunciantes, condicionanos mínimamente, e iso é certo, é un recoñecemento, no sentido de ser cuidadosos cando publicamos información sobre eses anunciantes. Dende logo, somos máis cuidadosos a hora de contrastar unha información que se publicamos información dunha entidade co que non temos relación económica. Eso, dende logo, tampouco somos suicidas, non imos facer enfadar de forma gratuita a un anunciante, pero, dende logo, hai temas que non se poden ocultar, en eses casos exercemos unha dupla, tripla ou cuádruple mecanismo de comprobación da información, e intentamos, seguramente na linguaxe ou no ton que empregamos neses casos, conternos un pouco máis, seguramente si existe esa contención, pero non tanto nos temas que se publican ou non se publican. E, por suposto, naquelas institucións co que non temos relación económica, non hai ningún tipo de límite. Ás veces dicimos, o gallá houvese algún límite, o gallá nos puxesen publicidade para vernos na tesitura de se publicamos ou non esa información, pero coa Xunta, dende logo, nestes 10 anos non nos pasou de momento. E sobre ese facer un máster para informarnos, eu creo que cada vez é máis difícil estar ben informado. É un paradoxo, tendo en conta que cada vez hai máis medios de información, maior oferta, o mercado está máis fragmentado e, polo tanto, hai máis temáticas, aparentemente case cada ideoloxía ten o seu medio e poderíamos consumir aquilo que queremos consumir. O que pasa que con iso seguramente nin nos facemos unha visión clara da realidade e mesmo aqueles medios nos que aparentemente podemos confiar, dende logo, contrastar información con outras versións. É un esforzo. Informarse require dun esforzo. Un esforzo grande. Mesmo aqueles que temos moita experiencia en manexarnos con medios e aqueles que eu podo ler 20 medios cada mañá distintos, por práctica profesional, por rutina, pero, primeiro, dende logo, non todo o mundo lee 20 medios, a maior parte da xente pode ler se lee ou cheganlle os inputs a través das redes sociais de forma moi fragmentada e sesgada, e mesmo así o tipo de lectura que se fai dunha información tamén pode ser máis profunda ou menos profunda. Tens que saber se podes confiar nesa fonte, nese tema determinado, se ese medio ten unhas vinculacións económicas con aquilo que se conta ou non. Tens que ter un pouco de experiencia previa como lector para saber se podes confiar nese medio, nese xornalista, porque igual xa
xa che defraudou noutras ocasións. Informarse require dun gran esforzo e require de tempo, e non todo o mundo, de feito, moi pouca xente ten ese tempo e esas ganas para informarse. E iso que fai é que, hoxe en día, todos esteamos moi pouco e, sobre todo, moi mal informados. Mesmo eu, recoñéceme como xornalista, estou cada vez peor informado. Dende logo, as persoas que me rodean, da miña contorna, titulados universitarios, profesionais cunha gran bagaxe tamén de consumo de medios, están terriblemente desinformados tamén. Bueno, moitísimas gracias, Marcos, a ti, a todas as persoas que interviron. Eu quería despedir isto lembrando que sigue vixente unha lei que coñecemos como Lei Mordaza, que cumpre xa 7 anos, Lei de Protección da Seguridade Cidadá, que o Estado español caeu ao punto o número 32 da Clasificación Mundial de Liberdade de Imprensa, e que un dos argumentos que se barallan para explicar isto é precisamente o medo dos profesionais non só a como exercen o seu presente, sino a ter traballo no futuro, a precarización laboral. Seguramente que esta actividade nos axudará a ter isto como unha preocupación colectiva presente e permanente. E a seguinte mesa redonda, que vai moderar Luís Álvarez Pousa, fala de facer xornalismo en galego. Eu creo que xa podedes pasar, Luís, intervirán, xa o dirás ti, Víctor Freixanes e Mario Velleiro. E moitas gracias, Marcos. A ti. Bon día a todos e a todas. En primeiro lugar, agradecer ao Consello da Cultura que nos dé a oportunidade de entrar, de compartir entre uns e outros, entre unhas e outras, ideas, esperanzas, non? Porque, evidentemente, o mundo da comunicación é realmente un mundo oscuro. Nunca, pese a que nunca houbo tantos medios tecnolóxicos que posibilitaban o que nunca soñábamos, ou que posibilitan o que nunca soñábamos, non? Pese a todo, entendo que estamos nun mundo oscuro, non? O mundo da comunicación é un mundo oscuro. Non me extraña, polo tanto, esa sensación de agobio ao que se refería esta participante, non? Anteriormente, non? Porque realmente vivir na oscuridade e, sobre todo, sentíndonos manipulados dentro desa oscuridade, é lóxico que acabemos tendo unha sensación de angustia e de agobio, non? E é certo tamén, por outra parte, o que se refería Marcos, por certo, un exalumno da Facultade de Xornalismo, que me deu a oportunidade de confiar en min para dirixir a tese doutoral sobre a prensa na transición, non? Pero o que decía Marcos ten razón, non? Non podemos pecharnos a un futuro, digamos, millor, non? E, polo tanto, é polo que, en principio, estamos aquí. Por unha parte, outra exalumna miña,
que vellos somos, aquí Víctor e máis eu, non? Que María, non? Como sabedes, directora do único xornal diario que se publica en Galicia, non? O Nós Diario, que antes foi directora de Sermos Galiza, que é o que hoxe é un semanario que ademais cumple xa o seu número 500, me parece, agora, e que é precisamente o que complementa esa oferta diaria nas fins de semana de sociedade que está detrás de xornal diario. E, por outra parte, contento, ademais, por ter ao meu lado a Víctor Fernández Freixanes, que é un bello amigo, somos compañeiros de fatigas, de moitas cousas, de moitas angurias, pero tamén de moitos camiños abertos, nos que nos implicamos desde lá, desde os anos 70 en que nos conocemos, até hoxe, e que non fai falla que o presente, porque con moita máis razón do que estou dicindo, el non necesita presentación, como presidente actualmente da Real Academia Galega, tamén compañeiro na Facultade de Xornalismo hasta a nosa mutua xubilación. Ben, eu quería tomarme a liberdade de utilizar uns poucos minutos para, digamos, asentar, ou polo menos para poñerlle chan a unha serie de ideas e de conceptos que a mí me parece que son fundamentais, que hai que ter en conta a hora de entrar nun debate a respecto das posibilidades da existencia duns medios en galego e, conseguintemente, dun xornalismo en galego. Alégrome tamén, en segundo lugar, porque se trata dunha iniciativa que procede da Comisión de Pensamento do Consello da Cultura. Non ven, polo tanto, que podía vir, evidentemente, con toda a legitimidade, de unha comisión ligada expresamente aos medios de comunicación. Ven da Comisión de Pensamento. E alégrame que veña desa comisión a iniciativa da xornada porque contribúe de por sí a definir o marco no que, ao meu ver, se ha de producir o debate sobre os medios de comunicación, sobre xornalismo en xeral e sobre medios en galego e xornalismo en galego en particular, nesta hora. Teño que partir da idea non sempre, digamos, coloquialmente, digamos, ben asumida, nin siquiera incluso académicamente ben asumida, porque, digamos, vou falar dunha serie de conceptos que están ligados co xornalismo, ca natureza do xornalismo, e aos que nos temos que referir para, precisamente, reivindicar outro tipo de xornalismo, diferente do que se está a facer hoxe habitualmente, do que é habitual. E isto non sempre é ben recibido nin siquiera na academia. E fui un profesor durante 25 anos de xornalismo na Facultade de Xornalismo de Santiago de Compostela. O xornalismo é un método, é un modo de coñecemento. O xornalismo é un método para producir non só información, sino coñecemento, que é precisamente o proceso no que acaba a interpretación que se fai dos datos que configuran unha información. Porque a información en sí mesma non son máis que datos. Si nos limitamos a producir e distribuir información exclusivamente ligada a unha descripción externa do fenómeno que é noticioso e que seleccionamos para trasladarlo aos nosos lectores e lectoras, evidentemente estamos trufando a capacidade operativa que ten o xornalismo e a propia función que é basicamente política, polo que logo direi, do xornalismo.
E para entender isto, para entender que o xornalismo hai que entender como un modo de coñecemento, é preciso diferenciar entre ver e coñecer, por unha parte, e entre información e coñecemento, por outra. Ver, observar unha realidade e describila exclusivamente en base ao que vemos non acaba producindo o nivel de coñecemento que necesita seguramente unha sociedade, sobre todo no tempo actual, para poder saber a que aterse nunhas circunstancias determinadas e incluso para saber que tipo de decisión ten que tomar ante un tipo de problema, de manifestación, de reivindicación, etcétera, etcétera. Porque aí é onde se basea, digamos, a obriga que ten o xornalismo de cumplir coa súa función fundamentalmente política, non? Que é facer saber aquilo que a sociedade necesita coñecer para poder realmente participar nos procesos deliberativos que son os que acaban configurando unha opinión pública sin a cual dificilmente, por non decir imposiblemente, se pode acabar producindo unha democracia participativa. Porque esa é a clave a que nos temos que referir e sobre a cual temos que pivotar, ¿no? Para poder realmente decir para que demonios existe eso que se chama a profesión xornalística, para que demonios existe eso que se chama o xornalismo. Por tanto, non só ten como obxectivo producir información, como decía antes, datos sobre os feitos, que sería limitalo a describir o que se ve e o que lle contan a maneira dun notario, a xente, os xornalistas. Os xornalistas non son, eso teñen escoitado vostedes moitas veces, non se poden limitar a ser notarios da actualidade. Si se quedan en ser meros notarios da actualidade, están traicionando os deberes que teñen como tales xornalistas a hora precisamente de vincular a práctica do xornalismo á democracia. Porque iso é fundamental. Mesmo constitucionalmente, artigo 20 da Constitución. Non pode, polo tanto, quedarse niso. Ten que levar a cabo un proceso de interpretación deses datos, desa información. E ten que, para iso, valerse precisamente dos coñecementos que recibe de outros sectores, de outras fontes, que teñen experiencia, que teñen coñecemento sobre a realidade en torno á cual ou dentro da cual se concibe ese feito que se acaba de producir de actualidade, sobre o cual hai que informar. Por lo tanto, ten que acabar utilizando as técnicas e os procedementos que están reglados, que xa se conoce que son operativos porque teñen a súa experiencia ao longo da historia do xornalismo, para poder realmente chegar ao máximo de verdade dun feito. Porque a verdade dun feito está moito máis alá do feito en sí. Esforzábame moitísimo, non sei se recordará María, en explicar isto na clase. A verdade está moito máis alá do feito, non? Hai que intentar buscala porque esa é a finalidade, o obxectivo principal para cumplir a función do periodismo. O obxectivo é a búsqueda da verdade. Polo medio menos a topar con cantidad de barreiras para poder descubrila. Cantidad de barreiras, fundamentalmente ligadas ás fontes interesadas, en que non se descubra esa verdade, interesadas en que se quede exclusivamente, xa que non conseguimos tapar o feito que se acaba de producir que nos perxudica, fagamos todo o posible para que non se dea a verdade do que está detrás, as causas e as consecuencias, porque o periodismo non pode limitarse tamén a expoñer causas, ten que acabar alertando a sociedade das posibles consecuencias que se poden acabar producindo a partir dese feito de actualidade, dese acontecemento de actualidade.
E iso é realmente algo tan importante como decir que é no que radica ese outro concepto tan mal utilizado, tan mal entendido, que é o da obxectividade. A obxectividade non é como lle encanta, digamos, defender, non? Os empresarios que non queren que os seus periodistas teñan autonomía, non? Que quere que os seus xornalistas se sintan constreñidos, non? Se sintan vixilados, non? A arma máis importante é tes que ser obxectivo, tes que ser neutral, porque ese é unha obriga do profesional do xornalismo. Pois, mire, hai que entender, según é como se debe entender eso da obxectividade. Claro que hai que ser obxectivos, non? Pero a obxectividade non é poñer, digamos, que o periodista se quede detrás da mesa, non? E que traiga a tres fontes contrarias entre sí ou contrapostas entre sí, que son as que acaban, digamos, dándolle forma á noticia, non? Ao acontecemento, non? Porque, nese sentido, o que ocorre é que se triplica o nivel de subxectividade. Triplícase o nivel de subxectividade. E o periodista queda fora. Perde por completo a súa autonomía. Non me extraña que ao final acabe perdendo a credibilidade pública. Si fai este tipo de periodismo. A mí non me interesa ese tipo de periodismo, non? Non me dá nada. Todo o contrario, o que fai é precisamente convertir o periodista en cómplice, e a empresa que está detrás, en cómplice dos intereses que teñen esas tres fontes. Unos intereses podemos considerar, digamos, bons, e outros, digamos, malos, non? Pero, en todo caso, son intereses de fontes, non? Intereses de fontes. Por lo tanto, ollo co concepto de obxectividade. E ollo co concepto de neutralidade. Hai que ir contra a neutralidade do xornalismo. O xornalista nunca pode ser neutral, nunca debe ser neutral ante unha causa xusta, porque ese é fundamentalmente o obxectivo do periodismo. Ten que defender causas xustas. Ten que aclarar, digamos, o que está detrás dos problemas que están perxudicando a sociedade, non? Outra cousa é ser imparciais. Hai que diferenciar claramente entre imparcialidade e neutralidade. Revélome porque non quero ser neutral. Sí que teño o deber de ser imparcial. Non facer periodismo de parte. Se xa de partido, se xa de empresa, etcétera, etcétera, non? Ben. Isto que acabo de decir, ligado a un tipo de xornalismo que ten fundamentalmente, digamos, como armamento, digamos, ou como finalidade, non? Construir noticias, non? En base a facer un tipo de periodismo, un modelo, a seguir un modelo estrictamente descriptivo, expresivo, e non de significación, é o que facilita un nivel de control sobre a información desde fora impresionante a día de hoxe. Digamos que eu creo que isto normalmente non entra nos debates sobre medios. Recoñezo o que estou dicindo, non entra. Estás falando no debate entra a liberdade de expresión, a liberdade de prensa, as políticas públicas que pagan, que subvencionan, que manipulan, os medios públicos que manipulan, etc. Todo eso está moi ben, evidentemente. Pero esta outra parte que está ligada á interioridade dos propios medios, das redaccións, dos propios profesionais, que precisamente porque teñen esa capacidade, digamos, teñen esa pedra en riba da obxectividade e acaban tan obsesionados precisamente porque saben que é algo que as empresas están tamén, digamos, presionando para que a asuman pasivamente, son os que acaban perdendo a súa autoridade, os que acaban perdendo a súa autonomía e os que acaban, e isto é o máis grave de cara ao que ten que ver coas consecuencias na sociedade, e os que acaban producindo o modelo de censura máis brutal, que é o da autocensura.
é o da autocensura. E creo que é tan brutal este modelo de censura, a autocensura que os propios profesionais levan a cabo, e moitas veces ni siquiera con mala intención. Estou convencido que moitos deles, sin mala intención, viven dun salario e saben que antes é a seguridade para eles que estar, digamos, ligado ou estar, digamos, cumplindo cos principios que entende que deben estar orientando o labor dun profesional precisamente porque se debe a unha causa superior que é de carácter público, que fundamentalmente está ligado cun dereito constitucional de dereitos humanos tamén, que é o dereito a recibir, a producir e a recibir información veraz. Información veraz. Ben, de aí ven, digamos, o que hoxe en día vexo como un modelo que se empezou, digamos, a chamar así na propia academia, non? O modelo de xornalismo chamado de declaracións, non? É o modelo que está máis extendido. Eu todos os anos na facultade dirixía un seminario cos meus alumnos de xornalismo especializado a respecto de como os medios de comunicación galegos facían información política. Facían información política. E chegábamos á conclusión, repartidos en grupos, cada grupo facía un análise dun dos periódicos diarios, non? De acordo con unha serie de criterios que eu establecía, non? E chegábamos á conclusión de que entre o 75% e o 80% de todas as noticias que durante todo un ano produciron todos e cada un dos medios de prensa diaria en Galicia tiñan como orixen unha declaración ou institucional, ou partidaria, ou de políticos, etc. Partían todos, digamos, que todas as noticias que se publicaban tiñan esa orixe. É dicir, os periodistas e eses medios de comunicación non exercían algo tan importante como é decidir a axenda do día en relación coa política, pero tamén non o analizábamos, pero estou convencido de que, con maior razón, incluso, se queren, eso aparecía tamén noutras seccións, como a de economía, por exemplo. Entón, é o chamado periodismo de declaracións. Que significa iso? Significa que o periodista descansa, digamos, nos suxetos activos da sociedade, fundamentalmente en aqueles que teñen máis capacidade, máis poder para organizar o seu propio sistema de información e de comunicación. En concreto, por exemplo, os chamados gabinetes de comunicación, nos que, desgraciadamente, aínda que eu aplaudo que teñan esa alternativa laboral, pero, desgraciadamente, nos que, desgraciadamente, acaban a maior parte dos nosos exalumnos e exalumnas de periodismo, lamentablemente, porque acaban realmente facendo un traballo absolutamente distinto, diferente, nada ligado ao que se entende por xornalismo, senón ligado ao que se entende por relacións públicas. E os mesmos estudos académicos nas facultades de Ciencias da Comunicación están incentivando isto, están misturando, digamos, eso que en nosos tempos delimitábamos tanto, unha cousa é a información e a outra cousa é a publicidade. Un periodista non pode tocar temas, non pode estar ligado á publicidade do seu propio medio. Non pode ter ningún tipo de competencia no campo da publicidade, pero tampouco no campo das relacións públicas. Neste momento, esa fronteira que hai que establecer de maneira moi nítida entre a información e a publicidade, entre a información e as relacións públicas, está sendo incluso alimentada desde a academia. Se collemos os plans de estudo, son realmente, neste sentido, preocupantes. E logo porque realmente, como dixen antes, desgraciadamente, eses gabinetes de comunicación de partidos políticos, de gobernos, de consellerías, de empresas, de obispados, de axuntamentos, etc., son realmente os que acaban controlando que se publica e que non se publica cada día.
son os que acaban marcando a xenda, non en función da relevancia pública dos acontecementos que se acaban de producir e que hai que seleccionar, como decía Marcos antes, non. En función dos intereses, do que interesa realmente aportar, facer público ou silenciar a eses grandes trus de poder que están detrás, efectivamente, ven regados a maior parte das veces con cartos públicos que están precisamente para controlar a información, para controlar os periodistas, ¿no? Para controlar os medios de comunicación, para controlarlos. E teñen un gran poder mesmo do punto de vista estrutural. Entón, un gabinete de comunicación que debería servir precisamente para servir de mediación nun momento dado en que un periodista necesita informarse sobre algo que acaba de ocurrir a esa empresa, oye, pues teña unha persona que está dedicada precisamente a facilitarme ese traballo como fonte, ¿no? Se vai buscar despois outras para contrastala, ¿no? Pero en principio, bueno, eso, digamos, teóricamente, en teoría, é realmente ideal, sería ideal, pero non, están precisamente para outra cousa e, ademais, estructurados en forma de poder realmente controlar aos medios de comunicación. Ben, decía antes, e remato, xa para darlle paso a Víctor e a María, decía antes que a función, hai que entender a función básica e fundamental do xornalismo como unha función política, porque está ligada directamente a crear vínculos de interrelación dentro de comunidades concretas, ¿no? Para precisamente favorecer que esas comunidades teñan a información e o coñecemento da realidade que necesitan ter para precisamente contribuir ao debate público, é dicir, para contribuir á creación de unha democracia deliberativa, digamos, de calidade, a partir da cual se constitúe eso que chamamos opinión pública. E a partir de aí, que todos e cada un teñan a capacidade, porque teñen a información previa e o coñecemento previo sobre a realidade, a capacidade para tomar decisións, para votar nunhas eleccións, para participar nunha manifestación, etc. etc. É a xeración de consciencia social o que a función política do xornalismo aporta e a sociedade necesita encontrar grazas á súa mediación, é dicir, a mediación que exercen os xornalistas. Porque hai que reivindicar, en primeiro lugar, a profesión periodística, hai que reivindicar a figura do periodista como, digamos, a función do periodista como unha profesión, precisamente para diferencialo, para diferenciarse de os múltiples outros actores que hoxe teñen, porque a revolución tecnolóxica así o posibilita, que teñen tamén a capacidade de producir información, pero evidentemente os xornalistas son os que teñen unha responsabilidade pública e os medios de comunicación que os sosteñen exactamente igual, ante a sociedade, precisamente porque son os únicos garantes que a sociedade ten para poder realmente estar, digamos, segura de que aquilo que lle dan os medios de comunicación vai a misa, é dicir, responde á verdade dos acontecementos, non? Por lo tanto, reivindiquemos a figura do periodista e a función do periodista como unha profesión, a profesionalidade do periodista, e reivindiquemos a súa condición de intermediario necesario. Para que? Para facer, digamos, para dúas cousas. En primeiro lugar, para xenerar un modelo de xornalismo que non estea controlado desde fora polos intereses creados, que impoñen axendas e enfoques, non? En segundo lugar, para recuperar a autonomía, recuperar a dignidade, recuperar a súa propia capacidade de influencia que ten moi deterioradas, non? Os periodistas que teñen moi deteriorados. Vale, deixémolo entonces aquí, con este pequeno chan, non? Que tratei de digamos, sintetizar en forma de conceptos, digamos, de falacias que hai que desfacer, non? Aquilo de que ver non é igual a comprender, de que información non é igual a coñecemento,
de que a objetividade non hai que entendela como objetividade ritual, os tres fontes e tal, e o periodista fora non me comprometo e teño a seguridade de que nin a empresa se vai meter comigo, nin os interesados tampouco, non? Sino que hai que entendela como o resultado de un proceso de búsqueda da verdade, utilizando para iso o xornalista as técnicas, os métodos, os procedementos, e mesmo integrando os coñecementos das fontes expertas, que facilitan precisamente a comprensión dese acontecemento e que, de alguna maneira, acaban dando unha porcentaxe de veracidade, alta, de veracidade alta. Pero isto é importante, digo todo isto, porque tamén entendo que está ligado ao xornalismo e á práctica do xornalismo en galego. Debe estalo, polo menos. Debe estalo. Porque coido que, ao mellor non por culpa dos propios medios, nin dos propios periodistas que están aí como praza pública, porque está aí Marcos e quero citalo expresamente, o traballo importante que están facendo, moi profesional, ao mellor resulta que estamos fallando por aí. E digo que, ao mellor, non por culpa, dos propios medios, sino seguramente por culpa de todos, porque ao mellor eses medios non están, non teñen o tamaño, non teñen a dimensión que necesitan ter precisamente para facer este tipo de periodismo que requiere sempre da investigación como método absoluta, que o propio das ciencias sociais, continuamente, para as pequenas e para as grandes noticias, para as pequenas e para as grandes. Pero, evidentemente, igual resulta que estamos nun problema que é de todos, e non só dos propios medios, senón tamén da propia sociedade, que é consciente da necesidade destes medios, porque, do contrario, non teríamos, non houbéramos sido, espectadores de fracasos, É certo que houve iniciativas que foron abrindo camiño. Teima acabase, esta casa acaba de digitalizar os 35 números da revista Teima, na que algúns puxemos tanto entusiasmo naqueles anos 70, 76, e outros medios que viñeron despois e que tuveron que acabar pechando. Que pasa? Que nunca damos acabado, un camiño iniciado. E é certo, é posible facer periodismo galego, claro. Eu son director dunha revista, Tempos Novos, que xusto neste mes cumple 25 anos de vida. E 300 números, O exemplar que se distribúe leva o número 300, na portada, Pero temos outro exemplo que sigue vivo, que está aí, que é Unos Diario, despois de fracasar outros modelos de diario anteriormente, espero que non fracase, que ese é realmente un éxito. Pero é certo que algo está fallando e ese algo ten detrás causas múltiples, evidentemente moi diferentes, moi variadas, das que se pode falar, evidentemente íamos falar con toda a seguridade, pero, causas nas que todos estamos implicados. Os periodistas, os medios e a propia sociedade. Porque hoxe en día a problemática dos medios está tan volcada, está tan metida na propia vida das persoas, pero, sin embargo, entendo eu que sigue sin haber unha conciencia clara da importancia que están tendo os medios de comunicación, a comunicación e o xornalismo, para a vida das persoas, para as nosas propias vidas. E, desde logo, cando se reivindica, por exemplo, a non manipulación dos medios públicos da televisión gallega e da radio galega, que evidentemente están nunha situación realmente, desde o punto de vista dos dereitos das persoas, etc., absolutamente fora da legalidade, entre outras cousas porque, ademais, hai unha lei de medios que está secuestrada, que Núñez Feijóo ten secuestrada desde o ano 2011, que impide, por lo tanto, cambios que, de alguna maneira, esa propia lei marcaba como positivos, esperanzadores, pero que impide todo iso.
Pero nas manifestacións que están levando a cabo unha parte do personal, arriscando, digamos, moito, non? Nesas manifestacións eu non vin, eu acudín sempre que houve unha manifestación reivindicando unhos medios públicos, digamos, non manipuladores, non? E libres, non? Porque son propios, son da nosa propiedade, son propiedade de todos, non é propiedade de Núñez de Feijóo, nin do tempo do bipartito, que continuaban exactamente igual con o goberno do bipartito, nin moito menos antes con Fraga, non? Digamos, é unha sucesión, digamos, uns medios que eu, cando empecé a falar da necesidade dunha televisión, recordo perfectamente que me chamou a policía, porque foi nas xornadas do cine de Ourense, no ano 1975, non? E eu reivindiquei claramente a necesidade dunha televisión que decía unha televisión nacional galega. E o día seguinte, por iso e por o secuestro dunha película que proxectamos, non? Que era A Tola de Miguel Gato, non? Chamaronme como responsable das xornadas a declarar na comisaría, non? E iso que dicía a usted ayer de unha televisión nacional, que é iso de nacional? Nunca pensei eu que 10 anos despois iban a existir eses medios galegos, non? Que son unha peza fundamental do endamiaxe, ou deberían selo, da arquitectura da nosa propia condición de pobo e de país. E foi posible, foron posibles, non? Pero non hai aínda a conciencia da necesidade de facer que eses medios non sexan algo máis que lugar, non? E que un Saúdos Pontevedra. Entón, creo que eso aínda temos moito que andar niso, non? E iso está ligado á sociedade. Ben, deixo aquí e abro, polo tanto, a mesa para que Víctor... María. A ver. Sí, pues María, adiante. Como vostedes. Adiante. En primeiro lugar, grazas a todas e todos por asistir. Para mí é unha honra estar aquí sentada con vos os dous, tendo en conta que fostes, uns dos referentes meus na Facultade de Ciencias da Comunicación, daquela son da promoción 2003-2007, e tanto Luís como Víctor foron profesores dos que aprendí moitísimo. Entón, para mí, realmente unha honra poder compartir aquí mesa con vos os dous. Falábamos, ten por título esta palestra, que o xornalismo en galego é posible. E eu engado, é posible a pesar da Xunta de Galiza, a pesar do goberno actual. Precisamente, esta mesma semana, ademais coincide esta xornada pois na semana en que se celebrou o Día da Liberdade de Prensa, e precisamente ese Día da Liberdade de Prensa recibimos en Nos Diario pois a resolución da Secretaría Xeral de Medios, cunha Secretaria Xeral de Medios, ademais que está en funcións, porque, en man dereita do actual presidente en funcións, en marcha con el para Madrid, recibíamos a resolución de que outro ano máis, pois, Nos Diario, a pesar de ser o único xornal diario en galego, pois quedaba fora da liña de axudas da Xunta da Galiza para a prensa escrita. A xustificación que dan é que non somos un diario, porque saímos de martes a sábados, e non todos os días da semana. En cambio, na propia resolución, onde se recollen todas as condicións para recibir esas axudas, en ningún momento se define que é un diario e, por outro lado, exíxese que se estea recollido, auditado ou ben no Estudo Xeral de Medios ou ben na Oficina de Difusión, na OXD. Ben, pois a OXD sí que recolle que é un diario e define diario como aquel que se edita 4 ou máis días a semana. É dicir, para a Secretaría Xeral de Medios vale a OXD para auditar, que é unha entidade de recoñecida solvencia, para auditar Nos Diario, tanto en papel como en digital, pero non para determinar que é un diario, non? E, curiosamente, pois, esta mesma liña de axudas é aquela que favorece os medios de comunicación que, cando menos, publican un 10% en galego, pois que son aqueles que agora, en breves días, con motivo do Día das Letras Galegas, pois dedicanlle a portada o galego e o protagonista da portada, só un día ao ano, non vai a ser, e dixe, ademais, que deben ter o compromiso de
manter ou incrementar a porcentaxe destinada ao galego no conxunto de información. Ademais de promover valores de identidade, salientar a importancia que ten Galiza, promover os seus valores e defender a súa cultura. Como se nos diario iso non o fixese. Ben, eu creo que este é un exemplo da censura. Non é unha censura sutil, sequera, é unha censura con todas as letras, é unha censura explícita que se acomete a día de hoxe desde os gobernos. Se comparamos a nosa situación coa que teñen en Euskadi ou en Cataluña, non ten en absoluto que ver. Aquí a opacidade determina todo e, como xa antes dicía Marcos na primeira das palestras, é determinante a cuestión económica a hora de falarmos de medios de comunicación, a hora de falarmos de xornalismo e a hora de falarmos de censuras e silencios. Porque precisamente o xornalismo o xornalismo independente custa cartos facer o xornalismo que comentaba antes Luís, ese xornalismo que non se limita ás súas declaracións, mais iso a día de hoxe, lamentablemente, é unha entelequia. Moi poucos medios de comunicación teñen os recursos e a capacidade para poder contratar tantos profesionais para poder exercer ese tipo de xornalismo de tanta calidade. E o xornalismo, as empresas que sí teñen esa capacidade, non é o tipo de xornalismo que exercen. Por qué? Porque a maior parte, a inmensa maioría do seu financiamento procede precisamente das axudas do goberno galego. Unhas axudas que eu quería aquí poñer de manifesto, quería explicalo, que proceden basicamente por tres vías. Unha das vías é a das subvencións directas, estas que me refería, a segunda das vías é a da publicidade e a terceira das vías é a dos convenios de colaboración. Ben, a das subvencións, obviamente, é algo que se fai público, é algo que se recolle no DOGA, e aí hai dúas liñas. Ben, a liña para medios exclusivamente en galegos, na que estamos a empresa editora de Nos Diarios Sermos Galiza, na que pode estar Tempos Novos, Luces, etcétera, etcétera. Para esa liña establecense as faragullas, digamos, uns 600.000 euros. Despois estaría a outra das liñas, a que vos comentaba ao principio, esta que nos excluíron a Nos Diario por considerar que non somos un diario. Comentábamos antes os 635.000 euros que destina a Xunta a medios exclusivamente en galego. Se os comparamos co que dá o goberno das Illas Baleares, quedamos... Decía 635.000, estou equivocada. Ese é o que dá o goberno balear. 635.000 os medios exclusivamente en catalán. A Xunta de Galicia, para os medios exclusivamente en galego, dá 200.000 euros. 200.000 euros, dos cales, por exemplo, Nos Diario recibe 30.000. Hai un tope, nos chegamos a ese tope, de aí non se pasa. Nos Diario recibe 30.000, por exemplo, a empresa que edita a Peneira, entre outros medios de comunicación, recibe casi 28.000 euros, e outros medios como Tempos Novos e Luces, 5.500. Entón, isto é o que apoia a Xunta de Galiza aos medios de comunicación escritos exclusivamente en galego. A parte disto están os contratos menores, que lle chaman. Os contratos menores, aí, isto é opacidade pura e dura, non existe ningún tipo de transparencia, e aí sí que se reparten, xa falamos de cantidades maiores, 10 millóns de euros ao ano. O ano pasado, nestes contratos menores, 10 millóns de euros. 10 millóns de euros que se trasladan a través de axencias de publicidade, son as axencias de publicidade as que distribúen eses 10 millóns de euros nos medios de comunicación. Medios de comunicación nos que Nos Diario, comentaba antes Marcos, como praza pública, o mellor recibe 200 euros ao ano, como moito. 200 euros ao ano en publicidade, como moitísimo, que penso que polo Día das Letras Galegas e polo Día da Patria Galega, xa está. Despois, outros medios de comunicación, como ABC ou Libertad Digital, sí que acceden a eses 10,5 millóns de euros, a pesar de deturpar os topónimos e a pesar de incumplir de maneira flagrante a Lei de Normalización Lingüística. E despois, por outro lado, existen os convenios de colaboración. Os convenios de colaboración, que tamén é un exercicio completamente opaco
no que hai que meterse a fondo para tratar de sacar algunha cifra. E os convenios de colaboración, a última cifra que temos é de 2017, en base a eses convenios, a Xunta repartiu máis de 18 millóns de euros. Máis de 18 millóns de euros nun só ano, é dicir, os 18 millóns de euros estes, máis os 10 millóns que se leva por parte das axencias de publicidade e despois a liña de subvencións pois da que vos falaba ao principio e da que estamos excluídos. Claro, entón, como non vai haber censura, como non vai haber silencios con este panorama mediático? Como hai moitísimas persoas que se preguntan como a día de hoxe, bueno, pois, pode ter tantas maiorías absolutas o señor Feixóo. Pois eu penso que aquí temos unha das chaves, temos unha das respostas. Obviamente, un medio de comunicación que vive en base ás axudas que lle dá a Xunta pois por estes diferentes métodos, vai facer un xornalismo de partido, un xornalismo que defenda pois os intereses, neste caso, do goberno de quenda, neste caso do Partido Popular. Todo o resto dos medios, neste caso, medios que somos en galego, somos medios independentes, somos medios alternativos, somos medios que lamentablemente non podemos exercer ese xornalismo de investigación, ese xornalismo do que falaba antes Luís, porque non temos a capacidade para contratar semellante cantidade de xornalistas para poder facelo. Bueno, pois nos estamos a marxe completamente do sistema. Poñernos a marxe porque é a maneira que existe de amordazar todo o que contraveña o interese, neste caso, do goberno galego. Esta é a maior censura que se pode exercer desde a Xunta da Galiza, a través de comprar con cartos ou de castigar e amordazar a quen exerce un labor fiscalizador, que é o labor, é a tarefa, unha das tarefas que debería realizar o xornalismo, esa función política da que falaba Luís, esa función vese que os poderes públicos que non lles convén, apártana e directamente amordázana. Isto que pasa aquí non pasa en ningún outro sitio. Isto que pasa aquí, nos, o ano pasado, unha vez que nos denegan a primeira das axudas, poñémonos en contacto con medios de comunicación en vasco e en catalán para saber como funcionan ali as liñas de subvención. É completamente diferente, está taxadísimo todo, vai en función duns criterios obxectivos. Esta serie de convenios de colaboracións que fan determinadas consellarías que despois reparten gratis xornais cos que teñen ese convenio, toda esa serie de contratos están publicados, son públicos desde esta última década, pero que non acontece en absoluto. E eu quedo realmente asustada onte cando estaba vendo as cifras, estes 600.000 euros que dicía que dedica o goberno balear os medios exclusivamente en catalán, que son moi pouquiños ali, en comparación cos 200.000 euros que dedica aquí a Xunta de Galiza os medios exclusivamente en galego, é que é realmente tremendo, cando aquí duplicamos, máis que duplicamos, o número de habitantes. Pero esa maneira que ten o poder de exercer ese control sobre os medios de comunicación, de que aquí non pasa absolutamente nada cando se publican determinadas fotografías, determinadas informacións, quedan recluídas os medios que somos independentes, e no resto dos medios de comunicación, eses medios de comunicación que podemos ver por todas as partes, que teñen moitísimos xornalistas porque están subvencionados até o último céntimo, neses medios de comunicación, obviamente, as informacións que molestan non se publican. Siléncianse ou redúcense a mínima expresión. Entón, estas son as regras do xogo coas que temos que batallar todos os días medios de comunicación como no noso caso Nos Diario. Medios de comunicación que se existen e se subsisten, eu espero que teñan futuro, decía antes Luís, pois é grazas ao sistema de financiamento que teñen, un sistema de financiamento, no noso caso, fronte a experiencias pasadas, pois que estaban construídas máis sobre cifras e con determinados lobbies detrás que eran os que puñan o diñeiro, pois construímonos en base ás achegas de moitísimas persoas que acreditan en que un xornalismo crítico e diferente e que fan posible que hoxe en día poidamos existir e poidamos incluso ollar cara ao futuro e medrar.
Con todos os erros e os acertos que cometemos, porque tamén cometemos moitos erros, temos moitísimas limitacións, traballamos con toda modestia, con toda humildade, pero tratando de poñernos en pé de igualdade cos demais porque consideramos que é necesario. E se polo goberno galego fose, polo menos por este goberno galego, a prensa en galego directamente non existiría. Existirían os medios públicos en galego, que, como dicíamos antes aquí, cuestionadísimos pola súa práctica xornalística, que tende máis a censura e a manipulación, como teñen denunciado os profesionais, dando a cara máis de 200 venres negros, e xa está. O resto non lle interesa que existan, e a maneira que teñen de tratar de calarnos, de afundirnos, é esta, que lle suporía a Xunta da Galiza darnos, non sei, 20.000, 30.000 euros. Para unha empresa como a nosa sería moito, tamén subsistimos sin ela, a nos non nos ia condicionar en absoluto, como non nos condiciona ningún tipo de publicidade, mas sería unha maneira tamén como goberno de decir, acreditamos na democracia, acreditamos en que ten que haber medios de comunicación de toda a liña editorial e non só dunha liña editorial próxima a nosa. E como dicía, medios de comunicación como Nós Diario, como Sermos Galiza, que a empresa ven de facer 10 anos, e o Sermos Galiza fai agora este sábado, suma 500 números, son posibles grazas a todas esas persoas que acreditan e que ven necesario que haxa un medio de comunicación como este, e todas as que tamén fan o propio con outros medios de comunicación en galego. E esta é a única maneira na que podemos facer, lamentablemente, un xornalismo crítico, un xornalismo independente, alternativo, valente, un xornalismo comprometido e un xornalismo cunha función social como a que nos ensinaron os profesores que sentan aquí ao meu lado na facultade. Un xornalismo que nada ten a ver co xornalismo que practican a día de hoxe os grandes medios de comunicación que están completamente vendidos ao poder. Unha rede clientelar tremenda. E non por acaso Nós Diario é a única cabeceira en galego da dúcia aproximadamente de cabeceiras que subsisten, que se publican de maneira diaria na Galiza. Obviamente que temos aínda moito camiño por facer, temos moito que mellorar, pero tampouco podemos mellorar se non se aposta en nós. Se as persoas non din, fai falta un tipo de xornalismo que non sexa o xornalismo de gabinetes de comunicación, dos que falaba antes Luís, que comentabas, que moitos dos nosos compañeiros e compañeiras a día de hoxe buscan o seu futuro en medios de comunicación, que a meirande parte das persoas que saen da facultade van directamente para gabinetes de comunicación, pero preguntémonos tamén por qué. Preguntémonos tamén por que van a gabinetes de comunicación, porque as condicións que hai nos gabinetes de comunicación non son as condicións que hai no xornalismo. No xornalismo, as condicións que hai son moi precarias. Eu teño que dicir que no noso caso estou ben orgullosa de que se cumpra o convenio de prensa escrita, a pesar de todas as dificultades que poidamos ter, de estar excluídos por completo de todas as axudas da Xunta, de estar excluídos mesmo da posibilidade de que o presidente galego nos conceda unha entrevista ou de que algún conselleiro nos conceda unha entrevista, porque directamente o que queren é que desaparecemos, dicir, poñernos na marxa e dicir, estes son o reduto do reduto, e fanno connosco e fanno tamén co resto dos medios en galego, pero na meirande parte dos medios de comunicación escritos, estes que subvenciona a Xunta da Galiza, as condicións, e eu sei por xente da miña promoción, por compañeras e compañeros que a día de hoxe traballan aí ou traballaron, son moi precarias. E, obviamente, a xente quere ter un futuro, a xente quere poder labrarse unha vida e decide ir a un medio de comunicación e escribir o ditado, directamente notas de prensa, unha profesión que ten máis a ver coa mercadotecnia que co xornalismo, pero que é o sistema que creamos entre todas e todos, e ao final todas e todos somos cómplices desde o momento en que non denunciamos cal é a situación. E cal é a situación que se vive neste país, e aquí non pasa absolutamente nada, esta lei de medios en cumprir non pasa absolutamente nada, repártense os cartos públicos de todas e todos de maneira discrecional, tampouco pasa nada, non protestamos, nacen medios de comunicación independentes, non apoiamos porque obviamente todos temos moito en que gastar,
e dicimos, pois, hai que aforrar para outras cousas, pero que o xornalismo é caro. E se o xornalismo non o pagamos nós, alguén vai a estar pagando por nós. E iso é importante que sexamos conscientes. A información que consumimos, alguén está pagando por ela. E se non somos nós, preguntémonos quen está pagando por ela. E, basicamente, quería agora deixar paso a Víctor para que comente, sobre todo nos seus comezos, non? Que como desde, bueno, pois nunha etapa tamén moi complicada, como foi capaz na Radio Popular, non? De exercer tamén un xornalismo galego e o que iso implica, non só en galego, sino tamén galego, comprometido, coa ollada desde aquí, marcando a axenda mediática, a axenda de temas desde aquí e non a que nos importan desde fora. E penso que é interesante que teñamos a súa ollada de se ou non é posible. Nos aquí, pois, a día de hoxe, despois de 500 números de Sermos Galiza, de 10 anos da empresa editora e de 2 anos de Nos Diario en papel, pois vemos que sí é posible e que é algo necesario. Mais, digo, a pesar do goberno galego, que, como acabo de explicar, bueno, pois a súa influencia non é pouca. Eu, a propósito, deixei que os meus compañeiros de mesa falasen porque suscribo todo o que din. E, además, porque sabía que, sobre todo, Luís iba a facer o marco sociolóxico, ideolóxico, deontolóxico, hai que dicilo, da nosa profesión, mesmo que as dificultades da nosa profesión, porque eran debates que tiñamos moito na facultade, despacho pegados os dous despachos, e que non sempre compartían os compañeros da facultade, pero que, bueno, ese era un pouco o orixe cando e o espírito e a ilusión cando se creou a Facultade de Ciencias da Comunicación en Santiago, foi o intento de crear unha plataforma, un espazo, onde, dende a reflexión e dende a información, pudésemos formar ou axudar a formar futuros profesionais da comunicación e da información, porque unha sociedade moderna, unha sociedade contemporánea, todas as sociedades, pero a nosa moito máis, é, sobre todo, un produto da comunicación. Somos un produto da comunicación para ben, para mal e mesmo para regular. E, ademais, alegreime moito que María puxese as cifras enriba da mesa. Porque, bueno, que nestes momentos a política de apoios aos medios de comunicación en galego se reduzan a esas cantidades ridículas, a 200.000, e que sexan Nos Diario e a Peneira ao mesmo nivel, con todos os respectos por todo o mundo, non? Pero ao mesmo nivel de Nos Diario, prácticamente, e que despois sexan nada máis que Luces e Tempos Novos, que tamén con... Porque, por exemplo, revistas como a Trave de Ouro, revistas como o Grial, quedaron fora en moito tempo, nunca entraron porque se consideraban que non tiñan a periodicidade, como eran trimestrais, etc., xa non entraban, así quedaban fora. E o mundo digital, bueno, pois o mundo digital é que é un territorio libertario onde se poden decir cousas, distribuir cousas, etc., e apoiándose en que, bueno, aínda non está suficientemente testado, non está suficientemente cuantificado, etc., que son excusas, pois queda fora da circulación. E iso ten que ver ca política pública, pero eu creo que o tema que aquí nos convoca é algo máis que a política pública, é a propia sociedade galega, non? E a pregunta é, medios de comunicación en lingua galega son posibles? Eu poñería un interrogante. E respondo que sí, pero de outra maneira, claro. Hai que actuar de outra maneira na sociedade. É dicir, unha sociedade como a nosa, onde aínda, digo, a maioría da poboación é galego falante, e onde a lingua galega está instalada moi maioritariamente na poboación, aínda que despois ten usos distintos, porque ás veces temos unha tendencia a ver sempre a botella medio baleira porque non somos conscientes do coñecemento e dos usos diversos que unha lingua ten nunha sociedade que, por outra banda, todas as sociedades, cada vez máis as sociedades contemporáneas, as sociedades modernas, cada vez van ser máis plurilingües. Non estamos moi obsesionados co tema do castelán e o galego e o inglés, o portugués,
pero cada vez van ser máis plurilingües, pero é unha lingua dominante, hai unha lingua propia, unha lingua nosa que nos dá identidade, que nos sitúa no mundo, que decían os clásicos, que a lingua galega, e é unha lingua que afortunadamente sigue sendo unha lingua maioritaria, moi maioritaria na poboación deste país. E, sen embargo, a presenza dese idioma nos medios de comunicación non chega ao 5%. A distancia entre a presencia nos medios de comunicación, e falo dos medios de comunicación, incluídas as televisións e incluídas as radios, porque aquí temos unha deformación ás veces de pensar que a lingua no xornalismo é exclusivamente o medio impreso e o medio escrito. Non. A radio é moito máis importante nese aspecto, na penetración social da radio e da televisión, e agora todo o que significa o mundo de internet e as redes. Curiosamente, é en internet onde porcentualmente está máis viva a lingua e onde se move con moita máis liberdade e moita máis participación social se comparamos os medios e as empresas de comunicación que actúan en Galicia. Non comparo ca oferta que dende o dial e dende as plataformas recibe a poboación, que esa é outra historia, porque claro, hoxe, cando algúns din que o galego, están impoñendo o galego, etc., todo ese discurso absolutamente obsceno que un escoita de vez en cando, pois claro, dixe, oye, mira vostede, vai vostede ao quiosco, pregúntese nun quiosco que oferta hai en lingua galega. Pregunte vostede, viaxando polo dial radiofónico das distintas FMs, ondas medias, etc., que oferta hai en lingua galega? Pois mire, fora da radio pública e algunhas desconexións de algunhas emisoras privadas, temos a resistencia de algunhas emisoras locais, que sí que hai unha dinámica importante, pero que teñen unhas audiencias moi limitadas, e nas televisións, as plataformas audiovisuais que recibimos todos os días, de todo tipo, agora estamos falando moito de Netflix e tal, a mí me parece moi ben aplaudir o Netflix, e máis que teremos que avanzar aí, pero claro, a oferta é ridícula. Ti chegas a unha oferta de calquera desas plataformas audiovisuais de cinema, por exemplo, e ves mínimamente, isto temos comentado moito tamén na facultade, con Margarita Ledo, sobre todo que é moi sensible a estes temas, e ves, por exemplo, a oferta en euskera, en catalán, en inglés, en as linguas orixinais, en castelán, en galego non aparece. E facer unha oferta, xa non digo de doblar, digo de subtitular, de poder ver unha película en francés ou en inglés e poderla ver subtitulada. A subtitulación é moi barata. A dobrase é máis cara, pero bueno, para eso temos tamén unha televisión pública que nun momento determinado dobrou e entrou aí, despois eso foi esmorecendo e agora iso está baixo mínimos. Falouse moito desta cuestión aquí en riba da mesa e logo podemos dar pé, porque eu tiña preparado de outra maneira a miña intervención, pero gustoume moito as intervencións dos compañeiros. Porque, a ver, a primeira, hai poucos días, que rematou todo o proceso de digitalización da revista Teima. A revista Teima na que participamos Luis Álvarez Pous e Baixeu e o noso compañeiro Ángel Vence fai aí unha reflexión sobre este tema. Un ano despois, no 77, sae A Nosa Terra, que dirixiu e relanzou Margarita Ledo e con algúns compañeiros máis, algúns deles que están hoxe na facultade. A Nosa Terra durou, máis, Teima durou o que durou, 35 máis o número 0, o sea, 36. E tiña aquela primeira portada, aquela cuberta, que era un póster de mantecón, que era unha bandeira galega esfarrapada e unha agulla que intentaba cosela e unila para intentar sair adiante. Bueno, foi unha experiencia que das que nos sentimos moi orgullosos e que está chea de defectos, como todas as primeiras experiencias, e sobre todo na mocidade dos que traballábamos tamén naquela experiencia. Pero despois, todos os que saíron, como moi ben decía Luis, todo o que saiu despois, pois foi esmorecendo, non conseguiu lograr, estou pensando agora de memoria, Mancomún, aquela de Galicia Express, ese que se editaba tamén en Vigo, algunha máis, pero pouco máis. Se acaso, algúns fanzines e algunhas revistas culturais
porque, bueno, Grial é unha revista cultural, vamos a aceptar que Luces, aínda que ten unha visión moi aberta, tamén unha revista cultural, ou A Través de Ouro, bueno, o mundo da cultura, ou dunha certa cultura, que non sexa cultura de masas e que non sexa cultura de alto consumo, que esa é outra historia onde estamos absolutamente fora, a cultura, digamos, de nicho, si a lingua galega está aí, non? Pero, bueno, na radio, como dixen antes, pois desapareceu e no mundo da televisión e demais. É posible? Pois mire, xa que me provocou María e teño ademais a María Xosé aí diante, vou contar a nosa experiencia na radio. No ano 1974, aínda vivía Franco, chámame de Radio Popular de Vigo para, bueno, incorporarme como xornalista a aquela experiencia. As emisoras de Radio Popular daquela non eran aínda a COPE, senón que dependían dos obispados. Había un obispado, por exemplo, en Ourense, que era un desastre, non había maneira de facer nada, pero había un obispado en Vigo, que era o Monseñor Cerviño, que era un santo varón, e o de Mondoñedo, que estaba o Monseñor Araúxo, que, bueno, Mondoñedo Ferrol, que aí en Ferrol e Vigo podíanse facer cousas. E en Vigo, pois, empezamos a facer cousas. E empezamos a facer cousas de tal maneira, non vou agora entrar en detalles, que, bueno, eu botei ali hasta no 80, pero 79, pero depois seguín xa como colaborador fixo, pero xa non en plantilla. Pero nese período ocurriron dúas cousas. A primeira, eu conseguín convencer, pouco a pouco, ao director da emisora, José Andrés Hernández, que era de Ávila, e que, por tanto, eu cheguei á conclusión de que moitas veces a xente de fora non teñen os prexuizos históricos que temos e que arrastramos nós, de empezar a emitir en galego toda a FM. Os que son xa de certa idade recordarán o que era a FM de Radio Popular e que se escoitaba en Santiago e que entraba con moita forza. E despois tamén os informativos da onda media. Os informativos da onda media era que, claro, a Radio Popular, aquela Radio Popular non estaba conectada máis que media hora ao mediodía e media hora pola noite, o resto eran 24 horas de programación propia. Non había conexións fora. Esas 24 horas de programación significaban que, bueno, tiñamos que resolver nós a nosa propia vida. E aí, pois, incorporouse Xosé María García Palmero, incorporouse María Xosé Porteiro, e aí estaba, pois, Segundo Mariño. Eu tive un accidente de tráfico no ano 84 e antes convencín ao director de que se empezara así. Entón, os compañeiros que de entrada participaban, botáronse para atrás, dicindo, nós non estamos dispostos a traballar aí polo mesmo diñeiro e ter que asistir a clases de galego, porque tal, son unha teima túa, tal. E aí morreu o conto, hasta que tive un accidente de tráfico. Cando tive un accidente de tráfico, pois viñeron a verme ao hospital ali en Montecelo, todos, con moito cariño, recordaréis sempre aquelo, e dime, Víctor, cando te incorporas? Pois, a madre, cando te incorpores, todos vamos ás túas clases de galego. O sea, que hai que ter un accidente de tráfico e estar a punto de palmala para que o personal reaccione. Efectivamente, empezamos, hai fotografías da Asociación da Prensa de Vigo, onde estaba desde Xerardo González Martín e todos ali, colocados en Segundo Mariño, Mari Carmen Parada, todos os periodistas de Vigo asistindo a aquelas clases de galego, Víctor Viqueira, todos estaban ali, aquel Corres Trasmonte e tal. Bueno, na radio fíxose esa experiencia, ao final. Recordo, por exemplo, cousas tan simpáticas como aquela de Derviche, que facía as crónicas de deportes, e que María me provocou porque María de Redondela, e seguro que María tiña esa referencia. Bueno, ten razón, hai clases, ainda hai clases, e entón aquel Derviche, recordo que chegaba e dicía, no, Víctor, eu non sigo facendo a crónica de deportes. Por qué? Porque, claro, vos, se facedes un galego, falades un galego, que isto non ten que ver ca realidade, porque que é iso de goles? 3-0, goles, 3 goles. En galego, goles non son goles. Entón, que son, Derviche? En galego, goles son carolos. E entón, o Celta, nós, cando xogábamos no campo de Colla, metemos 3 carolos e tal. E entón, claro, que ten isto que ver? Que a lingua estaba como estaba. E había que facer un esforzo enorme
para formar profesionais, para explicarlle a xente o que era o galego común, que decía don Ricardo Carballo Calero, o que era o galego culto e o rexistro culto do galego. É dicir, estábamos en estado asilvestrado. Pero, aínda así, aquela emisora de radio copaba o liderazgo total da súa audiencia, incluído Santiago de Compostela a través de FM, ganaba 40, recordo as cifras, porque eu estive despois nas negociacións que perdimos en Madrid para intentar crear unha rede de emisoras propias, ganaba 40 millóns ano netos de pesetas, 40 millóns de pesetas netos, despois de pagar tal. Tiña unha plantilla de xornalistas importante e sostíñase, medraba e iba adiante. Eso se pillaron cando veu, cando se estabilizou a democracia e cando as grandes empresas empezaron a crear os trus propios para controlar a información. Porque non sei se Luís estará de acordo comigo, pero probablemente o período de máis liberdade de expresión e de creación como xornalista que eu vivín foi dende o ano da morte de Franco, incluso un pouquiño antes, hasta 1971. A partir de 1971, as empresas reconfigúranse. Reconfigúranse total, está? 1981, porque que decía 871. No, 1981. A partir dese momento reconfigúranse. Reconfigúranse de tal maneira que, cuidado, esta libertinaxe non vai continuar. Eu, por exemplo, daquela, a min aconsellaronme, preséntate a oposicións porque non tes futuro aquí, van a cerrar a villa e non vas poder continuar. Eu tenía oposicións de cátedra de instituto. Pero eso era un feito obxectivo. A emisora de radio daquel momento ían adiante e había unhas posibilidades, pero unhas posibilidades que foron coutadas neses momentos pola COPE, que se crea a COPE, a centralización, ou pola SER, que se convirte nun centro jacobino onde non hai ningunha posibilidade de moverse. Eu, cando as miñas amigas, as que teñen moita admiración, e quero as moito, pois da SER, de Santiago, me dinse aquelo sempre de señor presidente da Real Academia Galega, que pasa ca lingua galega, tal, estamos perdendo audiencias e tal, e despois desta entrevista que estás facendo comigo, en que ides seguir emitindo? Bueno, que é unha decisión do libro de estilo de Madrid e tal, bueno, ese é o problema de fondo. Es que ao final a nosa oferta fora, repito, por iso é tan importante os medios públicos e por iso é tan importante desde os medios públicos facer unha política diferente, moito máis activa e proactiva, non só no ámbito da cultura, da comunicación, sino en conxunto da sociedade respecto da lingua galega, dado que aquí vai haber despois outras intervencións ao longo desta xornada, pero hoxe estamos aquí, estamos falando da lingua galega, concretamente da lingua galega. Porque hai unha tendencia a abordar o tema da lingua dende a filoloxía, dende a filoloxización, dende a lingüística. Non. O problema da lingua non está aí. O problema da lingua é un problema social e político, e económico, se se quere. E temos que abordalo dende esa perspectiva. E os medios de comunicación forman parte dese sistema que é tan importante para construir o que diríamos o discurso dominante na sociedade. Cal é o discurso dominante na sociedade? Pois está nas mans dunhas empresas moi concretas que controlan o sistema, que reciben ademais unha retribución económica porque os fondos públicos para a axuda aos medios de comunicación, que é un discurso de que os medios de comunicación son moi importantes e, por tanto, deben recibir uns fondos públicos e aí están, meten o capítulo da lingua galega e vamos, todos somos a guinda da tarta que saímos na procesión os que escribimos en galego nos medios e, bueno, está aí. Hai unha cousa que dixo Luís Álvarez Pousa, e vou rematar para dar pé tamén a que poidan intervir dende a audiencia, que falaba un pouco do mercado. O mercado manda. E na sociedade en que vivimos, o mercado é que está impoñendo o modelo académico, está impoñendo o modelo de formación de profesionais, o modelo de medición e valoración de audiencias, e tamén a realidade profesional de supervivencia e de precariedade dos propios periodistas. O mercado manda. E que é o mercado? Pois o mercado é o que estamos a sair fora. Porque, claro, todos eses rapaces que saben falar galego na casa,
que saben falar galego entre eles, que a mí me consta, por exemplo, porque eu teño sempre a parabólica posta na bar da facultade para ver en que están falando, e a lingua está moito máis viva do que pensamos entre os rapaces, pero logo cando van a Zara, cando van ao Corte Inglés, cando van a ver as películas, pois a calquera, as cancelas, onde está? Onde está a lingua? Era mesmo no Rodín, cando falábamos un pouco, e está aquí Elois, que participou nunha experiencia deste tipo connosco, cando dicimos, bueno, onde está o galego? Pois o galego está un pouco nunha certa militancia. Claro, se temos que pensar nunha sociedade que estar militando permanentemente no seu idioma, no seu código de comunicación e de representación do mundo, porque unha lingua non é só un código de comunicación e de socialización, é unha representación do mundo, da sociedade, dos intereses dun colectivo humano que se transmite e que se relaciona entre sí. Se temos que ter un estado de permanente ideoloxización e de militancia, pois claro, aquí vivimos sobre todo no síndrome do que eu chamo o síndrome do caixeiro automático. O caixeiro automático ti tes ali en que lingua quere. E podes escoller francés, podes escoller galego, sí, pero a lingua que domina inglés, pero a lingua que domina é o castelán. Ti entras ali e a primeiro abordase en castelán. Unha vez facía con algúns compañeros da radio, dixen, mira, cando vos poñades na porta do estadio, ou cando vos poñades na porta do Corte Inglés, ou cando vos poñades na porta dos colexios cos nenos pequenos a preguntar, a primeira pregunta facedea en galego, a ver que pasa. E cando o xornalista pregunta en galego, automáticamente, non digo que non haxa, que sexa 100%, pero 80 ou 90% responden en galego. E a partir de aí continúa o diálogo en galego. Porque a xente ten iso moito máis asumido do que parece, pero o sistema iso non o acepta. Ben porque hai un posicionamento político claro, acabo de poñer exemplos moi concretos, por iso quise, de que parezcan anécdotas, son anécdotas representativas, casi son categorías en vez de anécdotas, ou son porque hai un posicionamento claro, un posicionamento político claro, pois El País, por exemplo, cando creou aquí as súas columnas de opinión, arrepañou con canto nome había nas figuras para poder crear un equipo de opinión na corresponsalía aquela en Madrid, en Santiago, non me lembro agora como se chamaba o director. José Hermida. Non, antes, o primeiro. Era Maraña, estuvo antes, despois... Maraña, non, Maraña non é. Antes... Sí, aquí en Santiago. Bueno, é igual. Fomos ali, comemos no Don Gaiferos, fixe unha proposta e eu dixen, primeiro, non. Por qué? Porque eu non quero deixar de escribir en galego. A estas alturas da guerra xa teño a cara que merezo. Non, damos unha columna tamén en Madrid e tal, é moi importante que vos teñades unha posición en Madrid. Claro que me gustaría ter unha columna para poder opinar en Madrid. Evidentemente, calquera de nós nos gustaría. Pero eu non renunciaba a lingua. Outros compañeros xe o fixeron. Con todos os respetos, xe o fixeron. Depois, ao final, o resultado cal foi? Que houve que vir para cá co rabo entre as pernas, porque aquilo non foi adiante. Pero logo houve unha segunda reflexión que lle fixen. O día que vaciedes de opinadores os medios e que os convirtades todos aí vos lideredes iso, pasades como unha pisonadora jacobina por riba de nós e desaparecemos. Entón, hai que manter un pouco unha certa militancia nese punto. Pero, claro, exixirlle a toda unha sociedade que milite é moi complicado. Eso é moi complicado. E aí onde nós teríamos que ser capaces de estar. E remato só cun exemplo histórico. En 1887, estou falando de memoria, Valentín Lamas Carvajal edita en Ourense un periódico que é o tío Marcos da Portela. Chegou a ter 7.000 exemplares de tiraxe, un semanario, de tiraxe e de distribuía. A xente non sabía leer nin en galego nin en castelán, pero mercaba o semanario porque sabía que ali estaban os seus intereses a debate. E había os mediadores, o que Tofik chamaba os mediadores, que lían en voz alta o periódico para toda aquela parroquia que o escoitaba, porque era o periódico que falaba deles.
Aí se publica o Catecismo do Labrego, que utiliza o humor, que utiliza esa técnica para chegar á xente cos temas, pero dunha maneira distinta. É o esforzo que temos que facer, María, para que eses periódicos cheguen a unha sociedade. Porque non é só un problema de código lingüístico, é tamén o discurso que está detrás. O discurso político que ten que ser suficientemente amplo e integrador para que nel se sintan representada unha sociedade que sosteña o edificio. Porque aquí hai dous mercados. O mercado da publicidade, incluída a publicidade institucional, e aí non imos sacar moito, e depois o mercado dos lectores, que son os que sostemos a nosa suscripción pois tempos novos, os que sostemos a viabilidade de Nós Diario. E hai que medrar por aí e pensar que as batallas nunca están perdidas. Bueno, estáme dicindo, Carmen, que estamos así no límite de... Non, é as 12:30. Pero imos abrir... Por eso son as 12:25. Imos abrir... E que así non falades. Si vou rompendo, se me permitides. Non quero ser o único que falo. Vamos a ver, a cuestión é así. María expuxo moi ben a realidade, digamos, da prensa en galego. Antes que nada, felicitarvos porque sodes uns héroes mantendo as publicacións que mantedes. Porque ahora vou a falar un momentiño delas, pero vamos, que falarades un pouco, en primeiro lugar, da prensa que recibe la Voz de Galicia, el Correo, que nunca se mencionou aquí, eso por unha banda. En segundo lugar, facer un comentario, é dicir, en publicidade, a Xunta de Galicia, en moi bo papel, e trouxen aquí un exemplo, para que vexades, que publicidade con engaño, porque din, plan de atención primaria, non sei cuánto, vale, realidade. Traigo a revista Nosa, tamén lle fago propaganda aquí a María, e ponedes en primeira página, máis de 236.000 doentes agardan por unha cita hospitalaria. Quero dicir, a realidade é esta, que a Xunta de Galicia non lle interesa que salga en absoluto, é dicir, lle interesa, estamos falando tamén con o tema de marcos, censura. E logo máis alá, o sea, por un lado, encoba isto, fortunas, evidentemente a Voz de Galicia. A Voz de Galicia, pero pode ser a Voz de Galicia, o Correo, a vos non vos dan esta publicidade. De ninguna maneira. Pero sigo máis, é dicir, a ver, a mí sigo facendo propaganda un pouco de nós, iría aquí, o PP veta, que contas audita os contratos da Xunta con Eulen. Isto, en Serán non o vedes na prensa. Que nos saca? Pois ten que ser prensa independiente, como estades falando vos deste tema, que non hai, é dicir, en Galicia, en realidade, non hai unha realmente prensa, vamos, algo excepcións, que estades aquí, non hai realmente unha prensa, ni unha radio, ni tal, e incluso os medios de comunicación, televisión, radio e demais, pois tamén fomentan que a política da propia institución, que les paga o galego, porque senón os despiden. Hai que comer. E a xente o plantexa máis ben desde este... O sea, estamos falando moi ben, libertade, independencia, objetividade e tal, pero eso en Galicia é unha irrealidade. Por qué? Porque eso casi nunca é posible. Eso por un lado. Pero por outro lado, ademais, vos aproveito para que me comentedes o seguinte, sobre todo a Víctor, porque vos toco así un pouco a todos, pero a Víctor. É dicir, para que queremos unha Dirección Xeral de Política Lingüística que debería ser a primeira interesada en fomentar que os medios en galego pois recibiran unha subvención, se non digo 600.000 euros, pero unha subvención mínimamente axeitada, e non simplemente que a Xunta de Galicia do PP poñalle este ponendo claramente zancadillas e non dé en absoluto pé ningún a que medios como os vosos estedes abocados a vivir, bueno, da subvención non, pero de algo de publicidade e sobre todo dos lectores, non? Isto é o que preguntei moitas cousas e se parece... Bueno, un pouco retomando o que decía finalmente na súa intervención Víctor, ¿no? E tendo en conta tamén o que decía María ao comenzo, ¿no? Por unha parte o que decía María, estamos facendo un periodismo, digamos, alternativo, digamos, buscando, digamos, enfoques, ¿no? Que eu creo que eso sí que se advirte, ¿no? Nas propias portadas do
nos diario, enfoques distintos aos que, digamos, utilizan os outros medios que están pagados, non? Fundamentalmente subvencionados, non? Isto sobre os mesmos temas, non? Sobre os mesmos temas. Pero ela mesma aludía a que este tipo de xornalismo, non? Que trataría, polo tanto, de ofertar, digamos, unha axenda diaria distinta da dos demais, non? E non só con enfoque, sino tamén con temas, non? Que non silenciaría ningún tipo de acontecemento por moi problemático que sexa para o poder ou para os poderes, que é difícil, digamos, sostelo precisamente porque a realidade económica dos medios en galego é moi deficiente, tremendamente deficiente. Entón, o que decía Víctor en relación, por exemplo, co tema do galego, non? Eu sempre, cando me preguntan a necesidade de medios en galego, é dicir, como, digamos, que tipo de medios en galego, eu sempre digo, uns medios que respondan á función fundamentalmente política, digamos, que teñen os medios, e que está mesmo, digamos, ordenada, non? Digamos, mandatada, non? Pola propia Constitución, artigo 20, porque está en función dos dereitos do dereito que ten a cidadanía a recibir unha información veraz, e ademais en galego. Pero o galego non salva, digamos, a calidade dun medio, non? O galego testimonia a presencia, digamos, dunha lingua nun contexto, digamos, agresivo contra a propia lingua, non? E, polo tanto, da resistencia, non? Pero non salva, digamos, a cualificación, a calidade que se demanda a un medio de comunicación. E aí é onde eu creo que, independentemente do que tamén María dixo respecto das políticas públicas, non? E de como os medios están, é certo que hai unha auténtica situación de compravenda de información por parte do poder político, de compravenda de información. E iso é corrupción. A iso hai que chamarlle corrupción, ten que decir con todas as letras, non? E non sempre se dice, iso é corrupción. E hai uns corruptores, que son precisamente as autoridades políticas, e hai uns corruptos que se deixan, digamos, que se deixan corromper, que son os empresarios dos medios de comunicación que hai en Galicia, non? Fundamentalmente, digamos, os máis potentes, non? Os que levan moitos máis anos no mercado e que son fundamentalmente os escritos en castelán. Que son os escritos en castelán. Entón, eu creo que o debate debería centrarse, digamos, en como realmente facer consciente a sociedade desta situación deficitaria e fundamentalmente de como facer conscientes a aqueles 50.000, 60.000, 70.000, 80.000 persoas que nos manifestamos un 17 de maio para pedir precisamente e exixir que o galego estea presente en todas partes e, sobre todo, nos medios de comunicación, que sean conscientes desta problemática, non? Porque hai moitas cousas que reivindicar. Por exemplo, falamos da publicidade institucional, na que se moven 10 millóns, como dicía María, todos os anos, digo, por parte do goberno galego. Logo, se entramos nos municipios, digamos, nos grandes concellos, etc. E no goberno central. Igual, moitísimo máis. Por que non hai unha lei de publicidade en Galicia que organice todo iso e que faga posible que todo o mundo teña as mesmas oportunidades en función dos seus tamaños, etc., da súa periodicidade, etc., a esa publicidade, que a nos está negada. A nos estásenos penalizando sin publicidade institucional. Penalízasenos por ser medios en galego e que coincide que son medios de información alternativa, é dicir, que non estamos casados co poder ni cos poderes, non? Pero isto ocorreu tamén, e sinto dicilo, diante de Carme, non? Que foi realmente unha política consciente do seu traballo, fundamentalmente no mundo da igualdade, que foi extraordinario o seu traballo, non? Durante o bipartito. Non se atreveu o bipartito a cambiar absolutamente nada en relación cos medios de comunicación, nin cos públicos, nin moito menos cos privados. E, ademais, permitíronse, sinto reconocelo así, non? Porque, por exemplo, a revista Tempos Novos, digamos, favoreceu, estuvo sempre editorialmente buscando a confluencia das dúas culturas políticas para ser unha alternativa a Fraga, non?
do PSOE por unha parte e do Bloque por outra, non? E sinto decir que Tempos Novos estivo castigada durante todo un ano pola vicepresidencia da Xunta de Galicia, que estaba, da frente da cual estaba o meu amigo, por outra parte, Anxo Quintana, porque Antón Losada deu orden de non darnos información, de non darnos publicidade durante todo ese ano, porque non estaba de acordo coa línea editorial que estábamos facendo. Entre outras cousas, porque estábamos dicindo e acusando a ese goberno de non querer levar adiante dúas iniciativas que nos parecían fundamentais para mostrar que algo distinto estaba sucedendo. Unha lei de caixas, o que ocorreu despois coas caixas xa sabedes todos. En segundo lugar, un novo sistema de relación. En primeiro lugar, unha nova lei de medios públicos que desgobernamentalizase a televisión galega e a radio galega. E, por outra parte, un sistema regulado por lei, regulado de relación cos medios privados. En terceiro lugar, unha lei de publicidade. Pois, mire, houve unha lei redactada de publicidade e tuveron a que meter no caixón, non saiu adiante. Non estamos, digamos, nese sentido, as reivindicacións que fixemos constantemente están todas caídas, non funcionou ninguna. E estamos nunha situación como a que temos sobre mesmo. E algo parecido ocorreu, por exemplo, coa defensa que necesitan os xornalistas precisamente para non verse sometidos ás presións, ás manipulacións, digamos, a esa situación laboral absolutamente endémica, non? E que sexan libres para poder informar de todo aquilo que entendan que ten relevancia pública, non? Intentouse levar a cabo a aprobación de unha lei de defensa do dereito á información, que non existe en España. Intentouse levar a cabo. Eu participei no nome do Colexio de Periodistas, non? Representando o Colexio de Periodistas, na comisión que redactou ese proxecto de lei. Levámolo ao Parlamento, conseguimos que o Grupo de Izquierda Unida non lo metera no Parlamento español, no Parlamento español. Eu estive nese debate inicial no Parlamento, non? E ali deuselle cauce contra o Partido Popular, votou en contra, e o Partido Socialista dixo que, bueno, que estaba gobernando, nese momento estaba gobernando o Partido Socialista, dixo, bueno, hai cousas que queremos negociar e tal, dese proxecto de lei, evidentemente, había que empezar a negociar con el, non, para acabar realmente concretando o texto, non, definitivo a aprobar, non? Pero estamos de acordo, non? Efectivamente, empezan cos chamamentos a expertos, etc., na comisión correspondente que se crea para debatir ese proxecto de lei. E, algo así como 6 meses despois, non, chámanos o ministro que era que levaba, non ministro non era, o portavoz do PSOE para este tipo de cuestións, que era que despois foi ministro tamén, bueno, non me sale agora o nome, bueno, un vasco, non? E dinos, mira, non podemos seguir adiante porque hai tales presións por parte dos grupos de comunicación, Prisa, ABC, neso puxéronse todos de acordo, por parte dos grandes directores que estaban personalizados todos en grandes personaxes, etc., que se odiaban mutuamente, pero que neso tamén se puxeron de acordo. Decían que estábamos intentando volver ao franquismo, non? Porque decían que estábamos intentando impoñer unha lei que lles impuxese a eles a organización interna das empresas, non? Recordo perfectamente a Santiago Rey Fernández de la Torre decir que antes pasarían por enriba do seu cadáver que permitir que se chegase a aprobar unha lei dese tipo, non? E, efectivamente, non se aprobou, nin hai nada, igual que tampouco hai un Consello do Audiovisual. En ningún país europeo falta un Consello do Audiovisual, non? Excepto en España, non? Estaba previsto cos cambios que fixo Zapatero, que efectivamente foi unha etapa en que se iniciou, digamos, os cambios nos medios públicos de Televisión Española, Radio Nacional de España, non? E a cambio de quitarlles publicidade a eses medios e darllelo para que se contentasen e non estuvesen en tanto de oposición aos grupos privados, non?
pero se considerábase tamén a necesidade de crear un Consello do Audiovisual que regulase tanto a distribución de frecuencias, que é importantísimo, non? Para evitar, porque desa maneira sí que se podía evitar un dos grandes peligros que ten hoxe o mundo da comunicación, incluso o propio Parlamento Europeo está constantemente advertindo eso, pero non fai nada, non? Pero é certo que o está advertindo, non? Que o da concentración excesiva, non? Oxe, hai dous grandes grupos, digamos, hai un duopolio que controla publicitariamente o 93% da carta publicitaria que se distribui en España, que hai en España. Que é A3 Media e Mediaset, non? E logo os medios públicos, que é certo que houve aí un intento de democratizalos, non? Pero que se quedou a medias. Ao final quedouse a medias, non? Quedouse a medias. E é certo que hai eu coñezo, somos vellos colegas, non? De colaborar en proxectos de investigación en comunicación, o director, o que é presidente hoxe da Radio Televisión Española, non? Tornero, José Manuel. E claro, ele está, digamos, convencido de que é posible facer outro tipo de Estado, non? Dos medios de comunicación público españoles. Pero é evidente que xa ten dentro algo, por iso dixen que se quedou a medias, porque o Consello de Administración acabaron nomeándoos os propios partidos políticos e pasándose por ali abaixo, non? Todo o que era a lista, digamos, en función das capacidades da xente que se presentaba para poder ocupar, para poder ser nomeado presidente, non? Había unha lista de casi 100, non? E, bueno, nese Consello de Administración, teóricamente, deberían estar os que estaban mellor ubicados nesa lista pola súa propia capacidade intelectual, experiencia, etc. En absoluto, hai xente que está aí posta polos partidos e que ocupaban o posto 80, o posto 74, etc. Entón, a sociedade ten que saber todo isto, porque vaille moito na vida, vai moito na nosa propia vida, no noso propio diario, vivir, non? No noso propio diario vivir. Logo cabreámonos constantemente, porque, ocultaron esta información, levaron a cola, etc. Bueno, fai todo o posible, porque se hai un estado de reivindicación, por exemplo, estou pensando agora mesmo nos profesionais da radio, da televisión de Galicia, que se levan manifestando, nos chamados Vernes Negros, desde hai un montón de meses, non? E que cando convocan a unha manifestación, eu non vexo ali a ninguén que non sexan eles, e 4 ou 5, digamos, que nos solidarizamos, non? Porque non vexo a ningún grupo, nin siquiera ninguna asociación, ninguna entidade, non? Que teña peso institucional no país, que esté representando ali, digamos, a esa institución e avalando e ao mesmo tempo apoiando ese proceso, porque non é o que eles non só defenden o seu, defenden os nosos propios intereses en relación coa necesidade que temos tamén para o galego da existencia dos medios de comunicación públicos, non? Entón, unha lei de publicidade, por exemplo, hai que reivindicala. E o mesmo hai que facer unha normativa que aclare, e isto estamos repetindo sempre o mesmo Parlamento Europeo, que se asegure que as axudas estén reguladas, Bueno, perdón por estenderme, non? Bueno, a última, creo que se está comentando. Pero estamos falando no galego. Bueno, eso sí. Tiene que buscar las notas. Oye, ahora es que no
Aquí ninguén presenta ou como é isto? Como? Quen presenta? No, es ti, ti faz No, todo. que así, a pelo. Onde está Marilo? Arrancamos. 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 Sen anestesia. Pois vale, mellor. Bueno, eu son Xosé Manuel Pereiro, como non minte a cartela que hai aquí. Ela é Sonia Vizoso. Ela é redactora del País e vicedecana primeira do Colexio de Xornalistas. Eu son codirector de Luces e vicedecano terceiro do Colexio de Xornalistas. Bueno, se ahora dixéramos que non hai, que isto da censura, que non hai censura, podíamos coronar e chegar a unha conclusión que desbarataría todo, un pouco todas as xornadas. Ben é certo que desde que hai un novo Código Penal, según a Plataforma de Liberdade de Expresión, hai 150 condenas que se poden especificar como contra delitos por delitos da liberdade de expresión, no Supremo e no Constitucional. Quer dizer, haberá moitas máis ciscadas por tribunais inferiores. E desas 150, moi poucas en Galicia. Aparte en Galicia, non sei por qué, esta costumbre que teñen os fotógrafos de prensa de arremeter contra as forzas de seguridade non se dá demasiado, non se dá apenas. Según a clasificación que fai Reporteros Sin Fronteiras da liberdade de prensa en 180 países, España está no número 32. Portugal está no número 7. O sea, está no número 32, que está en situación máis bien buena, amarela. Portugal está no 7, pero antes de España están República Dominicana, Namibia, Timor Oriental, Bután. Isto por qué? Pois porque está esta clasificación tan baixa por dúas razóns. Porque hai excesiva polarización, excesivo periodismo de opinión e tamén porque hai unha enorme dependencia económica. E isto é, digamos, a censura fundamentalmente en Galicia é a dependencia económica, como me imagino que estuveron dicindo toda esta xente. Sonia, cal é a deriva? A deriva e a amenaza é que vai haber máis dependencia económica, vai haber menos dependencia económica. Cando non houbo dependencia económica, eu non me acordo de ninguna época. Bueno, sí que me acordo, porque son un señor maior, pero a dependencia económica é o método máis eficaz e máis efectivo de censura que prácticamente o emplearon desde, polo menos, non sei se don Antonio Rosón, posiblemente don Antonio Rosón, non, pero desde aí en adiante, pois todo o mundo, non? Sí, bueno, bo día. Efectivamente, a dependencia económica é o elemento maior que hai nestes momentos en Galicia. Esta conversa está titulada como a deriva. Cal é a deriva? Bueno, non hai deriva en Galicia, hai anclaxe, hai parálise. Hai que remontarse, a min gustaríame arrancar unha data concreta e un momento concreto que eu vivín e que creo que é fundamental para entender o que pasou logo e o que está pasando agora. O 10 de outubro de 2008 houbo Consello da Xunta como a hoxe, pero o presidente era Touriño. Faltaban 4 meses para que se convocaran as eleccións. Galicia tiña un goberno de esquerdas que prometera no seu programa daquela, textualmente, o establecemento dunha regulación transparente e obxectiva das relacións coas empresas privadas de comunicación, ligándoas ao cumplimento de fins de interese público e na procura dunha opinión pública galega plural. O que pretendían era desmontar ese sistema tan eficaz que montara o anterior presidente da Xunta, Manuel Fraga, exministro de propaganda da dictadura, que era un sistema que o que facía era anclar a dependencia económica dos medios a través dun reparto dos cartos moi pouco transparente, un sistema que a propia oposición a ese goberno do PP calificara de clientelar.
que era, pois, eso, surtir aos medios, o Colexio de Xornalistas que ten naceu no ano 2000, ten 22 anos, leva dende que naceu reclamando que ese sistema tan pouco transparente de reparto dos cartos públicos aos medios de comunicación se cambiase. Agora mesmo hai 3 vías, e unha delas é a máis importante, que se chaman convenios. A grande parte, eu podería dicir, creo que 99% da poboación galega non sabe que é isto dos convenios cos medios de comunicación. É algo moi de Galicia, porque, aínda que hai cousas así por aí adiante, o que se montou aquí nos anos 90 é algo moi específico noso. Eses convenios seguen existindo, malia que precisamente ese bipartito prometera desmontalos. Ese día, o 10 de outubro de 2008, Touriño presentou unha demanda histórica dos xornalistas galegos que é unha lei de publicidade institucional, que eles mesmos prometeran. Presentou o proxecto, quedaban 4 meses para as eleccións. Nesa rolda de prensa, os xornalistas preguntáronlle se esa lei cambiaba ou desfacía, terminaba cos convenios. E a resposta de Touriño dixo que non. É dicir, logo houbo cambio de goberno, pero eses convenios se utilizaron no bipartito e, por suposto, cando chegou o PP, pois os reforzou, non? Reforzaros saían, non? Eses convenios saíron reforzaros daquela porque a mesma esquerda deralle razón de ser, cando se utilizaba e cando non os desmontou. Eso segue funcionando igual, ata hoxe. Pasaron os anos, é un tema do que non se fala en Galicia. E ese reparto de cartos é a base do que pasa na prensa. O que pasou logo, ademais, foi que agravou a situación. Xa te deixo un pouco así, porque que chegou? Chegou a crise de 2008 e os medios, sabemos o que pasou. Se antes eran un pouco fortes, agora son tremendamente débiles económicamente. E os xornalistas que quedan dentro, os que quedan, porque foron despedidos un montón deles, tamén son máis débiles. Sí, un debate que, as leis de publicidade institucional fanse despois, como decía Romanones, o regulamento, ou ni siquiera o regulamento, porque hai unha lei estatal de publicidade institucional, o que non impide que, por exemplo, o Diario La Razón leve máis publicidade institucional que o Diario El País. Non sei se porque teñen razón ou porque extraña razón. É o único caso que coñezo en que hai uns parámetros, o único que coñezo, non digo que sexa o único que hai, é o do Concello de Ames, no seu momento, que tiñan uns parámetros, máis ou menos discutibles, ou non, pero eran así, tiñan un parámetro que, digamos, o colexio axudou a redactalos. E, claro, hai un problema a hora de distribuir os cartos que, se os distribuyes en función da difusión, estás facendo darwinismo, non? Porque se os distribuyes, a todo isto, a distribución é esta, por difusión, non os convenios. É dicir, isto supónse que, isto é o DOGA, supónse que basen os parámetros, insisto en que é darwinismo, penso que habería que ter en conta o número de mulleres na redacción, que haxa representación, que haxa órganos de representación dos periodistas, unha serie de términos. Que haxa órganos de representación dos periodistas que non este o director neles, porque hai por exemplo, nun periódico que existe o comité de redacción, pero está o director. E que pasa? Si se beneficia os máis débiles, o que estás facendo é, digamos, promocionar a ineficacia, non? O caso é que, cando a crise da prensa en 1993, que o que fixo foi promoveu todas aquelas fusións, aquel rebumbio todo, que si as plataformas, que si tal, en Galicia non pasou nada. En Galicia os únicos medios que morreron foron os que naceron despois, con, digamos, unha liña editorial progresista, e non se sabe por qué,
porque, teóricamente, o público lector en Galicia, como público elector, é, digamos, mitad e mitad. Non só eso, sino que o público que normalmente merca máis periódicos está, digamos, en ámbitos de máis electorado progresista, pero, curiosamente, as publicacións en Galicia son bastante monotemáticas en cuestión de liña editorial. Nin siquiera é aquelo de son gubernamentalista, según quen sea o goberno, non. É un pouco, digamos, de dereitas de toda a vida. Como decía Saza Tornil en La Escopeta Nacional, yo apolítico de siempre, de derechas como mi padre. Aparte desa característica que dos convenios e de cousas tan estrafalarias como eu vin vallas publicitarias de minería de Galicia. Eso por si vas pola carretera e dices, me voy a comprar un pouco de cuarcita. O, quer decir, bueno, anunciar o Camiño de Santiago en Galicia. Supoño que será por do Cebreiro, para que vayan baixando. Independentemente de que isto é, digamos, o que sai no DOGA, según os parámetros, sinceramente, uns parámetros un tanto discutibles, porque, por exemplo, na cuestión de Internet, por que recibe cartos o Ideal e non recibe praza pública? Ou Luces e Apostos, ou Galicia Confidencial, por que recibe? Ten máis visitas el Ideal que praza pública. O praza pública, como é en gallego, xa vai o caixón das faragullas. Todos eses xornais que hai aí funcionaban, quitado algún spin-off que poda haber, como Atlántico Diario, estaban xa cando chegou Fraga. Ningún morreu. Os que morreron non foron, digamos, morreu Xornal de Galicia, morreu V Televisión e Popular Televisión sinceramente, porque creáronse para que non nos ocuparan outros, non? Pero o que naceron foi outro tipo de medios, non? A cuestión dos medios en galego, o que se queixaba María Ovelleiro antes, eu non sei se algúns de vostedes consumen algún tipo de medio dos que hai aí. O que é relevante é que Luces cobramos 5,98 € ou 68 céntimos, non sei, máis que Tempos, pero só hai dous medios de todos eses que cobran menos que Luces e que Tempos. É dicir, Luces ten 3 persoas en plantilla, paga as colaboracións, non tanto como lle gustaría ao camarada Óscar, pero pagas, e o resto, non sei, sei, por exemplo, que un que cobra menos, cousas de Lalín, é unha 16 follas, que é o mínimo, e que a tirada, 5.000 exemplares en papel de prensa pode costar 400 €, non máis. Digo, por se alguén se anima a publicar algo, pois sale máis ou menos por eso. E do que se conclúe que a unidade de medida da Secretaría Xeral de Medios para os medios en galego é o Ferrado. Non sei se o Ferrado de Lugo, o Ferrado de Coruña ou o Ferrado de onde. Que pasa con este control? Este control houve un momento en que estes cartos eran a maiores, non? O sea, antes da crise do 2008, estes cartos eran a maiores, para comprar un avión, para
bueno, para cousas así, caprichos que tiene uno, non? A partir de entón, estes cartos son estruturais. Non hai... Sin estes cartos non hai medios. No colexio... Fai que sea máis perverso, porque que metaman aí, o digo porque se alguén, algún día, este tema invisibilizado adquirise protagonismo e a xente falase disto, que meteraman aí tería diante un problema moi gordo, porque agora, como di Pereiro, son estruturais. Que pasa se quitan eso? E logo, por outra parte, hai que promover a pluralidade, non? Entón estaría aí, nese momento, agora é máis perverso ca nunca a situación. Non quero ser aquí a... Pero realmente estamos nun momento complicadísimo, porque quen meta man vai ter que afrontar o derrubamento dun montón de medios e acusacións precisamente de que vai contra a pluralidade, non? E que vai provocar paro todo isto, non? Vai haber unha serie de xornalistas con pancartas. En esta sociedade que ten tan poucos matices, vai ser moi difícil colocar o discurso real, que dicir, non, é que agora non hai pluralidade, non? A ver quen consigue que eso cale na sociedade e poida apoiar esas medidas, non? Sería un terremoto, falo, por suposto, hipotéticamente, porque, bueno, despois de tantos anos son un pouco escéptica, non? En que chegue algo así, non? Sí, este é un estado asistencial, po bon e po malo. Bueno, eu creo que, vamos a ver, un pouco o Colexio de Xornalistas e eu particularmente estamos un pouco aí, digamos, pillados, non? Porque, por unha parte, dices, efectivamente, hai que axudar os medios no sentido de que se che dan cartos por comprar un coche, home, con máis razón, a algo que cumpre un papel constitucional como é informar, non? Pero, claro, eso non pode ser por darwinismo, porque todo isto empezou por as axudas ao papel cando o papel era caro nos anos 40 ou nos anos 50, non? Non pode ser eso, non pode haber estes convenios, eu te doi dinero para que hables bien de mí, que eu penso que tiñas tú un exemplo de... Bueno, non precisan facer eso, non? Agora, por suposto, non se ponga así desa maneira. Hai moito burro, hai moito burro. Un caso moi, bueno, un exemplo práctico e recente de convenios que ademais se produciu en pleno estado de alarma, cando estábamos todos a outras cousas, non? En ese momento, en ese primeiro cuadrimestre de 2020, saíron 25 convenios da Consellería de Cultura e Turismo, 25 convenios, 8 eran con medios de comunicación. 7 deles eran para difundir o galego, así, pero, bueno, esos convenios, que precisamente o problema, non teñen ningún tipo de regulamento, nin de control, é dicir, dantes cartos e ninguén vai aí a mirar logo que fixeches tipo lo galego, eso por suposto. E logo había incluso un para que un xornal local de Santiago difundira a capitalidade. Onde vai difundir un xornal local de Santiago a capitalidade? Había posiblemente moita xente que non estaba de acordo. De Santiago, ali no Franco, entre os peregrinos, non sei, é algo moi, bueno, vamos, é chamativo isto, non? E, ademais, tendo en conta que ese chorreo de cartos para difundir a capitalidade vende un convenio que se leva asinando dende o ano 2013, é dicir, tampouco estamos a falar de algo novo, non? Pero, bueno, é un exemplo de eso, logo ninguén controla que se fai con eses cartos, isto é, bueno, o que falábamos. Eu, no tema do que reclamo o colexio, e que reclamamos todos na profesión, é que todos os cartos, nós, os xornalistas, xestionamos un dereito constitucional, non somos, o sea, é fundamental o noso labor. Os cartos que cheguen aos medios, o que pedimos é que estean condicionados a cuestións laborais e profesionais, non só laborais tamén, profesionais, que se democraticen os medios galegos internamente, porque os medios galegos agora mesmo non teñen todas esas ferramentas fundamentais que se necesitan dentro para que os xornalistas teñan forza profesional para poder levarlle a contraria ao xefe. Algo tan básico como isto, que esteamos reforzados para levar a contraria ao xefe. Agora mesmo somos traballadores precarios, precarísimos, precisamente logo da crise, precarísimos, que ademais temos unha capacidade de movilización laboral moi baixa, en parte pola nosa culpa. Non hai redaccións.
Non hai redaccións, agora coa pandemia menos, pero as redaccións están morrendo, hai moito traballador sen redacción e sen protección, moito falso autónomo, xente moi desprotexida da que, ademais, temos pouca capacidade de mobilización, primeiro porque os nosos problemas non saen nos medios. A xente non se entera, non se pregunta. Nós somos unha profesión moi criticada e moi exposta, pero ninguén se para a pensar, ni sequera os políticos que dan as roldas de prensa, en que situación están os que están aí, non? Non digo políticos, digo empresas, digo asociacións, digo de todo, non? Se a xente soubera en que condición se traballa en Galicia, que se exerce un dereito constitucional, repito, fliparía as condicións nas que estamos. Entón, nese sentido, nós o que pedimos é un reforzamento da profesión, e sobre todo por unha cousa, porque aquí se fala moito da polarización, falase moito da desinformación, un dos factores que fan estoupar todo eso é a falta de credibilidade dos medios. Temos moita culpa tamén. Nos, como organización, sobre todo, houve un momento no que, bueno, houve quen falaba do xornalismo cidadán cando chegaron as redes sociais. Parecía que o noso podía facer calquera, non? Que éramos meros transmisores. Nos non somos meros transmisores de nada. E houve un momento en que nos falábamos de nós incluso como meros transmisores, ou deixábamos que se falara de nós como tal. E nos fixemos así como prescindibles, non? E agora a ver quen convence a xente de que non o somos. Cando se dean conta xa non estamos. Pero dicía eso da credibilidade porque tamén hai un factor curioso en Galicia. Eu teño aquí un dato, non é unha enquisa, bueno, hai varios factores. Un deles é o pouco que lle importa a xente este tema, porque é así. Hai datos desto, hai indiferencia, teno aquí, mira, é un estudio de Reuters, é dicir, é xeral, pero a situación, o que demostra que a situación dos medios é a falta de interese pola información, como se fai información e como vive a xente que fai información. É un estudio de Reuters que, bueno, plasma perfectamente a indiferencia, pero logo hai outro estudio que no caso de Galicia se cruzan esas, é recente, a mí chamou moito a atención, é unha enquisa de GAD3 que se presentou no Foro de Xornalismo 2030 e que dicía que os galegos somos os que máis lemos papel no Estado e os que máis cremos na prensa tradicional. Cruzando isto sae unha historia, porque con todo o que estamos contando aquí, hai esa, ao final, aquí sí que se leen os xornais, non? Non sei se polo tema nos bares. Pero sí que se leen. E, bueno, eso, eu quería dicir eso, que temos unha fenda tremenda coa sociedade na credibilidade e ten moitísimo que ver con todo isto que estamos contando, desa dependencia que a xente tonta non é. E o que pasa, o problemático é cando len igual o xornal, non creen nel, ou miran con desconfianza e parecelles igual o traballo de excelentes xornalistas que temos neste país, porque esa é outra cousa, dentro e fora. Algúns emigrados... Sobre todo fora. Bueno, pero dentro tamén, que quedan nas redaccións hai ouro puro. Eu estive un tempo... Tiñamos aquí unha delegación, tiñamos becarios da Facultade de Xornalismo e saía ouro puro. A mirande parte deles están fora ou xa non practican o xornalismo. Pero hai xente nos medios actuais exercendo nas redaccións, pero claro, son xente que está desprotexida. Hai que sacala de esa situación. Hai que empoderalas. Se empoderásemos os nosos xornalistas, este país sería distinto, porque a xente xa temos. Bueno, segundo o CIS, que incluso o CIS pretezanos, as profesións máis que baixaron máis, o sea, as profesións máis denostadas, os sectores son a xustiza, non hai por que explicar por qué, e o xornalismo. O sea, están por riba o exército, bueno, ahora unha especie de ONG con escopeta, está a policía, está todo o mundo. Eu penso que xornalistas, en primeiro lugar, fomos moi entusiastas ás guerras das empresas, enarbolando a respectiva bandera, e despois, efectivamente, agora o que decía o informe de Reporteros Sin Fronteiras, eu sempre poño o mesmo exemplo, non? É dicir, eu podo decir que esta botella está medio baleira ou está medio chea, podo decir que ten auga, pero alguén pode me decir, bueno, a auga é un líquido incoloro. Quer decir, as liñas editoriais sobre que pasa con esta botella poden ser varias e non decir mentiras. Ahora, non se pode decir que aquí non hai ninguna botella ou que esta botella ten viño tinto. Sin embargo, agora hai moitos medios que dicen que aquí non hai ninguna botella,
isto é unha falacia. Entón, a xente, bueno, hai xente que o que busca nos medios é munición, máis que argumentos, pareceme ben. Agora, os medios, a prensa tradicional compite cos magazines matutinos en descubrir a verdad e ao mesmo tempo, pero esa falta de credibilidade fai que reforza esa dependencia económica. Pero é que a dependencia económica non é o único factor de censura. É dicir, temos que mirar un pouco cara a nós e eu penso que a peor censura é a autocensura. É dicir, nun traballo que fixemos no colexio hai 10 anos, fixémoslo hai 10 anos porque non nos pagou ninguén o renovalo, fixémoslo ca Facultade de Comunicación, estudiamos colexiados e licenciados. Enténdese que os colexiados é a xente, digamos, con máis background profesional e mellor situación. Os licenciados decían que o criterio de selección de noticias decían que facían por criterios xornalísticos o 23%, por políticos o 8%, por económicos o 11%, non se no contesta o 58%. Ben, é certo que non se non sabe contestar por os tres, pero tanto en colexiados como en licenciados o grado de autocensura para respetar as pautas que lle marcaban nos medios nunha escala de 0 a 10 era de 5. Que, bueno, como digo, outro non é moito nin pouco, pero 5 pareceme bastante, non? Porque por lo menos son a vez de cada dúas, non? E despois hai, digamos, hai moitos máis tipos de censura. Hai a censura, por exemplo, que padece unha compañeira nosa, non só ela, pero unha cosa que se chama Cristina Huete, que se chama unha técnica que se chama SLAP, Strategic Lawsuit Against Public Participation, que é o que os vellos chamaban voto envolver en papel de oficio, é dicir, a continua presentación de demandas con razón ou sin ela para, para que non escriba. Cristina Huete está neste país sufrindo esa situación porque leva 20 anos investigando o baltarismo e publicando información sobre a Deputación de Ourense, esa familia, ese caso de herdar dentro dunha familia un organismo público que non é nada habitual nin en España e que pasa en Ourense. Ela leva informando sobre iso e sufre esa situación que está contando Pereiro, que é terrible o que lle fan a esta xornalista. Bueno, que eu destacamos que pase aquí porque é unha técnica, en primeiro lugar, fanar normalmente quen os den cartos ou non lle custan os abogados, como o caso este. Por exemplo, Dafne Caruana Galicia, a periodista maltesa que asesinaron, cando asesinaron tiña 47 causas pendentes. Entón, claro, se a tua empresa non che pon abogado, se estás farto de... Aparte, hai unha cousa curiosa. As decisións judiciais sobre xornalismo parece que a redacta calquera tolai, sinceramente. Hai unha... A miña preferida é a xuíza que ordenou al diario.es que revelara as fontes a familia Franco, non a ela, a familia Franco, de quen lles dera a relación de tesouros que tiñan en Meirás. Pois é unha señora que se supón que aprobou unha oposición, que decide sobre, vida e milagros de xente, e despois hai unha xurisprudencia que é nocivísima do Tribunal Constitucional, que é que todo o mundo ten dereito non a réplica, sino a réplica incluso cando algo é falso. Quero dicir,
Eu teño dereito a réplica a decir que onte o Madrid perdeu. Hombre, pero non a que me... Non só eso. Se eu fago unha información e digo que ti... Bueno, que se eu te chamo e ti non me das a túa versión, eu poño que non me deu a súa versión, se el vai logo aos tribunais, hai tribunais que aceptaron que se publicase a súa versión ao mesmo tamaño que a información que fai o xornalista. Isto está pasando neste país. Cousas tan marcianas como esa. Ainda que non diga, isto é moi habitual en Ourense. A súa versión non a dou, pero logo os tribunais quero que me metan a miña versión ao mesmo tamaño que todo o traballo de investigación que fixo o xornalista. Eso levaría que os periódicos tuveran nunha páxina o que fai o periodista e outra páxina o que conta o cliente, non? Os telexornais, pois, e ahora viene la versión del otro. Bueno, Cristina Huete sentouse no banquillo polo penal, pedíanlle penas de cárcere por dicir que un tránsfuga era tránsfuga. Así, xa sei que parece marciano, pero foi sentada ademais no banquillo polo xuíz decano de Ourense. O xuíz decano considerou que, eso sí, foi absolta. Pero pasou todo ese calvario e toda a intimidación que supón que te senten nun banquillo. Como? Sí, xa foi, xa dixo. Hai que atender en clase. Calumnias. Hai que atender en clase. Calumnias e inxurias. Calumnias e inxurias. Por un señor que se llama Francisco Cougil Hermida, que foi político, e que cambiou de partido, claro, a xuiza, cando recibiu aquelo, escoitou e dixo, pero vamos a ver, este señor é tránsfuga, de chamarlle tránsfuga non é... Hai xente que ten outros defectos, pero este era tránsfuga. Bueno, a Unión Europea, bueno, según a Unión Europea está pensando, está pensando prohibir esta práctica, sobre todo en casos, digamos, demandas manifestamente infundadas. Non só eso, sino que, e cando impliquen a máis dun Estado da Unión Europea, tamén a non recoñecer procesos judiciais de países non membros. Isto vai polo Reino Unido, que é unha fonte constante de slap destes. Bueno, outra cousa é como se leva a cabo e que é lo manifestamente infundado. Depois hai outra censura que se leva moito a cabo, non só en Galicia, pero aquí con especial énfase, que é a censura na facilitación de datos. Eso como petar cun muro. Cando non queren, e non temos onde ir. Si houve avances, que conste, porque levo moitos anos, e antes era mesmo peor. Agora hai incluso eso do Consello da Transparencia, que ainda podes facer uns trámites aí e chegar a tal, pero claro, non sempre tes nin o tempo, nin demais para poder chegar ata aí, pero sí, segue habendo unha falta de transparencia clarísima, non? E que conste que eso, eu veño dun tempo moito peor nese sentido, non? Antes, para conseguir facer unha investigación sobre a adjudicación de contratos, e agora tes ata a plataforma de contratos, eso é un luxo, non? Comparado co que había antes. Antes sempre estabas dependendo das fontes que che pasaran os papéis, non podías consultar, ni sequera dedicarlle o tempo, non? O tempo, esa cousa que tampouco abunda nos medios. Sí, pero bueno, hai casos como, por exemplo, decisións que son aparentemente técnicas, como non se informa dos lumes de menos de, non me acordo canto é, unha hectárea, 2 hectáreas, 100 hectáreas, non sei. Ahora, por exemplo, que 20 creo que están agua. Sí, bueno, 20. Bueno, tamén, é dicir, os contratos non só se partillan para que entren, sino que agora tamén os incendios tamén se partillan para que non haxe que comunicalos. Está tamén, por exemplo, a Raca Covid. Primeiro a Xunta daba os casos activos día a día, residencia a residencia, colexio a colexio. Despois, entendendo que xa non estamos tanto no foco, actualizacións semanais. Despois, actualizacións semanais sin decir onde. E agora, pois, nada de nada, a pesar de que, polo menos, nas residencias sí teñen que seguir facendo PCRs a xente con síntomas, que dicir que non é que teñan que facer máis traballo para contentar aos periodistas ou para alarmar a población, que sería como verían ellos. É dicir, tal, non? Entón, esta censura na facilitación de datos ou outra cousa peor, e que aí é tal, que
a absoluta inventio de datos. Hai un libro do profesor Antón Losada que el abordaje de lo público, el asalto a lo público e tal, en que... Piratas de lo público, exactamente. Bueno, que máis ou menos debulla unha serie de afirmacións de ministros, de vamos a dedicar tal. É todo mentira. O sea, é todo absolutamente mentira. É dicir, este dato onde lo sacó? Bueno, supoño que me lo dijeron como pobre Rajoy. Me dijeron un informe técnico de los hilitos de plastilina y yo me limité a leerlo. La mitad de los datos son... Bueno, era como cuando Paco Vázquez decía que el paseo marítimo más largo de Europa. Non era o paseo marítimo máis largo de Europa. A cousa máis esferolítica que escoitei foi cando presentaron... Pero nese momento sí, é lo que seguí repetindo. Bueno, cuando presentaron Marinera City, es el tercer centro comercial de Europa y el primero de España después de uno de Zaragoza. Vamos a ver. Zaragoza está en España. Aquí o es el cuarto de Europa o es el segundo de España. Es decir, que no... Pero me imagino que alguien escribió eso o dice, bueno, voy, lo cuelo y total, ¿por qué me van a no creer? ¿No? Si lo digo con toda hecha de razón, ¿no? Eso é outra cousa que pasa. Esta censura é particularmente insidiosa, por así decirlo. Por qué? Porque hoxe por hoxe as redaccións son campos ermos. Hoxe, as redaccións, neste estudio que está colgado na página do colexio, contábase tamén cantas informacións facía de media un xornalista e, claro, a cantidade, hombre, na radio faise máis, na prensa faise menos, pero a media era brutal. Quer dicir que hoxe por hoxe, eu non sei, fixo unha vez creo que o Baltimore Sun, decir, bueno, cuántas informacións que aparecen neste periódico son de fontes, o sea, nos viñeron escritas por un señor que cobra máis que a ti, ten máis tempo para facer a información que a ti e sabe máis do tema que a ti, e que entonces tú te la comes con patatas, porque está mellor feita. É dicir, unha extinta entidade bancaria que, digamos, tiña moita estima nos medios, porque poñía publicidade, fixo un estudio de a súa actividade cultural, o feedback que recibía, vamos, das súas informacións culturais, o 90% era a súa nota de prensa. Bueno, a xente que traballa nos gabinetes de prensa está incluso asustada, eles mesmos, da facilidade que teñen agora para colocar os seus textos tal cual. Incluso cortan os audios, cortan as imágenes, eles o fan, bueno, claro, obviamente quedan asustados porque nunca imaginaron que terían a posibilidade de elixir eles o corte que vai sair na emisora, non? Do que di o seu xefe, algo soñado, non? Por calquera persoa que leve a imaxe dun político. E agora se fai. Non teñen que levantar o teléfono para facelo. Simplemente ese xornalista está afogado no seu traballo e precisa, ou mellor non hai nin xornalista, eso chega directamente a un técnico e pa diante. Eso está pasando, pasa a diario. Todo eso que así como a pouquiños, pois está provocando unha situación que eu penso que sí que é alarmante, porque agora mesmo, como ninguén fala disto, isto está tapado, diríamos, o día que alguén levante e diga, como? Pero isto era o que nos estaba surtindo a nós de información nunha democracia supostamente xa madura, no que recibíamos, pois sí, isto é o que hai. Bueno, é dicir, os medios son agora, en boa parte, taboleiros de informacións que fan outras. Encima, como despois se redifunden por redes sociais, esas informacións están descontextualizadas, co cual, pois isto un pouco como as salchichas, non? Con perdón, o mellor estamos
botando moita terra sobre o noso lombo, pero son vostedes persoas de confianza, incluso parecen boas persoas, e, bueno, sempre hai que distinguir entre as salchichas e outras, pero o que decía Bismarck, de que máis vale non saber como se fan, non? Pois, o caso é ese, non? A censura, a actual deriva fora de Galicia é non só, a dependencia económica trae aparellado todo isto, por qué? Porque ao haber menos xente non podes mandar a alguén a cubrir un meeting, no, te mandan, te dan la señal realizada y entonces hay 4 gatos y parece que hay 4 gatos sacados de una residencia de mayores y la realización pues parece pues todo una efervescencia juvenil. Ni para contrastar. Ni para contrastar, ni para decir, oiga, pero el candidato estaba obviamente borracho. Eu só pediría que se empregasen nos medios o mesmo tempo e o mesmo número de recursos que cando se cubren os sucesos. Nos sucesos eu vin despliegues excepcionais de xente perseguindo as supostas fontes ou testemunhas por un suceso do que se informaba ata o último detalle. Eu quero saber o mesmo da política, da economía, quero ata o último detalle, pero aí sí que non se mobilizan eses recursos, porque os sucesos non dan problemas. Os sucesos ti contas e... Os sucesos están a culpa de Dios, normalmente, non? Que, bueno, hai un culpable... Bueno, logo nos sucesos tamén, ten que ver tamén, porque sí é verdade que tamén hai luces, as luces, falaremos de luces con C, non? Digo, con C. Con Z. Falaremos algunha luz, non? Polo menos para pechar, non? Pero sí que hai algunha luz aí, non? E nos sucesos tamén, incluso diría que algunha luz hai, que é un asunto... Bueno, o tema é que posiblemente os sucesos son reais, é dicir, fulano mata a Mengana é un feito real, e que o político A conteste o que lle preguntan polo que dixo del o político B e despois o político B responde o que declarou o político A cando lle preguntaron o que dixo, o que opinaba do que dixo del o político B, eso non ten tanto que ver ca realidade, senón cunha construción paralela que consiste en encher e en procurar que algún dos dous perda os nervios ou os dous, ou como decía outro, que perda o xinete para que, máis que os estribos, para que se cree un globo, non? Se cree o que, bueno, que lle chaman... Normalmente é que a política non é o xornalismo de declaracións, porque senón entraríamos tamén... Efectivamente. O que pasa é que, claro, máis fácil é facer xornalismo de declaracións. Aí se mandan o corte, non te tes nin que mover, pero a política é outra cousa, non é o xornalismo de declaracións. Sí, eu das luces non o vexo. Non ves ningunha luz? A miña, pero, quero dicir, non vexo... Bueno, a ver, eu creo que isto en algún momento estoupará, non? Sería maravilloso facer un reformismo previo, non? E non ter que chegar a que estoupe, non? Pero, a ver, hai experiencias... Bueno, eu penso que hai tanto que facer para recobrar a credibilidade nos medios galegos, volver a conectar, non? Que está complicado, porque eu penso que sí, que non se fixo nada, non hai avances, non? Dentro dos medios non hai avances, non hai avances, quero dicir que, bueno, ou en Galicia, é que seguimos un consello, xa non digo audiovisual, é que non temos ningún consello de comunicación de Galicia, que é outra demanda histórica, non? E o consello audiovisual non é un consello audiovisual, non se sabe para que sirve. Bueno, eu falo do Consello de Comunicación de Galicia como un órgano arbitral, Sí, efectivamente. Unha demanda tamén histórica, eso, bueno, nada. Bueno, por non haber, a ver, é que nin se está cumprindo a lei que aprobou este goberno de 2011 sobre os medios públicos, que sí que incluía avances. De feito, foi o maior avance que houbo legalmente, non? Está sin cumplir polo propio goberno que aprobou con maioría absoluta do ano 2011. Aí sí había avances. Había creación dun comité profesional para os traballadores dos medios públicos que seguen sen el, e había unha elección do presidente que segue o mesmo anterior máis democrática, non? Máis conciliadora no Parlamento, e eso segue exactamente igual. É dicir, o único avance que houbo
nin sequera se está aplicando, Sí, e non pasa absolutamente nada. E máis, nin sae nos medios. A meirande parte dos medios galegos non están informando de que un goberno está incumprindo unha lei do ano 2011 tan importante como esa. Porque é importante, porque para a saúde democrática é fundamental. Eu hai 4 anos fui ao Consello de Administración, representación do Consello de Administración, a falar precisamente do Comité de Informativos. E les pareceu moi interesante todo o que dije. Porque non sabían que existía Bueno, eso. pero tan interesante que siguen sin comité de informativos. Pero, bueno, non... No, vamos a ver. Eu, por exemplo, si vexo avances, pero claro, na perspectiva de xénero, na feminización das redaccións. Aí sí que hai avances, aí sí que se mellorou. Queda moito por facer, de feito, nos no colexio estamos traballando cun convenio coa Secretaría Xeral de Igualdade para mellorar a información sobre a violencia machista, para que non se sigan cometendo barbaridades. Hai dúas directoras de periódicos, cousa que non é tampouco moi normal. O que? Que hai dúas directoras de periódicos, cousa que non... Debería ser moi normal. De feito, son pouquísimas, porque a primeira é de 2009. Bueno, por eso digo, pero bueno... Foi onte a primeira directora. O sea, pero sí, a ver, houve feminización, eso, claro que se vai notando porque saen cousas nos medios que antes era impensable, non? Nos medios no que eu traballei ao principio eran impensables, según que temas, non? Pero, bueno, vai moi a modo e, sobre todo, todo tapado por unha falta de sostenibilidade financeira dos medios, de independencia financeira, que é brutal, a falta de independencia financeira. Ese é o máis preocupante. Para os compañeiros que traballan nos medios é preocupante tamén porque non se sabe se volvese a haber unha crise como a de 2008, o mellor non hai de onde sacar. Bueno, eu voume contradicir a mí mesmo, cousa que fago bastante. Sí, bueno, eu penso que hai luces. Eu penso que, digamos, os proxectos máis ben portátiles e lixeiros poden sair adiante. Desgraciadamente, incluso, bueno, é dicir, hai casos, nós, Público, el diario.es, bueno, medios que son máis sostibles e que, bueno, terán os seus problemas, pero saen adiante, aportan unha visión nova, o sea, constituyen a biodiversidade informativa. E eu penso, sobre todo, unha esperanza que teño, porque non depende dos cartos, é que os medios públicos, porque eso sí que depende de... Claro, o problema que hai, digamos, os malos teñen moito poder de presión, que é dicir, os medios públicos sexan obligados a cumprir o seu papel. Non só en Galicia, pero vamos, en Galicia sí, porque xa se viu que en Televisión Española houve un momento en que sí pasaba eso. Entonces, si eso foi posible, e nun monstro tal como, digamos, Televisión Española e sometida a tal presión, pois é factible que eses medios públicos podan ser públicos de verdad se hai, bueno, unha decisión política... Bueno, os privados, o día que descubran que o rendible é facer bo xornalismo, tamén hai esperanza. Eso é claro, sempre é máis barato poñer a xente a berrar. Sempre é máis barato poñer a xente a berrar. Bueno, non, barato se tes alguén que te manteña a UCI, porque non é sostible. Eso non é sostible, porque nos vivimos dos cidadáns que pensan que o que nos lles podemos aportar vai servir para a súa vida diaria, para facer mellores decisións en todo, políticas, económicas, de todo, que é importante a información que lles damos. Se a esa xente non lle estamos dando iso, que para o que nos servimos, para a calidade democrática e para facer a xente máis libre, máis informada, porque a información é liberdade, se non estamos facendo eso non é sostible, porque temos alguén que está aí con respiración asistida, pero o día que non funcione o aparello, isto estoupa. Entón, claro, eu confío en que en algún momento alguén, o mellor pode aparecer alguén con cartos que faga un investimento gordo en medios de comunicación, que iso é algo que aquí en Galicia gordo así non hai moito tempo que non pasa, que pasara iso e que demostrase, e polo menos que houvese un contraste, eso sí, sempre, eu polo menos a petición que facemos dentro do colexio, que sexa con calidade democrática interna, é dicir, que se faga
e tamén externa no sentido de que se adapten a ese movimento que hai no xornalismo agora de intentar recuperar os lectores os ointes a base de transparencia, de que saiban de que vivimos, como vivimos, iso é importantísimo, que é algo que aquí a rendición de contas, que os medios tamén teñen que rendir contas, informar a xente que está pagando por velos ou por escoitalos ou por lelos, que saiba que se fan con esos cartos, que calidade laboral hai nese medio de comunicación, cantas mulleres e homes hai, todo eso fundamental. E logo, a un nivel moito máis xenérico, é que no Estado non existe un estatuto profesional de xornalista. Houve intentos fallidos. Os xornalistas en España seguimos a traballar sin un estatuto profesional que nos protexa de todas as presións que nos fan os poderes. E que protexa os cidadáns tamén dos Protexa os xornalistas. cidadáns, claro, porque iso é de dúas direccións, que esteamos nós e eles protegidos. Non existen este tipo nin de órganos, nin de normativas, nin nada. Seguimos así, estamos no ano 2022. E logo tamén outra cousa, educación mediática. Eu, por exemplo, tamén penso que esa é unha maneira máis eficaz de lutar con eso da desinformación que sempre houve, e das fake, e que os novos empecen a exixir. Eses novos que non len a prensa ata pasados anos, Dicía un xefe meu que non se lían os periódicos hasta que un non tiña unha hipoteca, que era cando lle empezaba a interesar según que temas. Pero, pois, eses novos que aínda non nos len e que, aparte, están alleos absolutamente a nós, porque están accedendo a información por outras vías que eu, por exemplo, penso que se están perdendo o noso, pero que nós tampouco estamos facendo moito por enganchar, que eses empecen a cambiar tamén o panorama. Eso tamén é unha esperanza, non? Bueno, senón sempre nos quedarán os grupos de WhatsApp dos cuñados. Como aquí non hai ninguna autoridade, parece ser que queira poñer couto a isto. Eu non sei se alguén quere unha pregunta, bueno, aparte de Óscar e de Carmen, e senón, pois, haberá xente que supoño que quere ir a xantar. Primeiro Carmen, casi, non? Pero a pregunta para nós, non tarde, eu non respondo polos da tarde. Para vos, pro Consello, para Baltar, xa sabes, Josito, sinxelo. O ir un pouco de fora cara adentro, non se pode falar de censura, así como así, nin de censura no mundo antigo, nin o que dixo Coiza de censura, vaya, pero así por citar un esquema xenérico co que falaría, entendo, Víctor Freixanes, da Espiral de Silencio, que é un modelo de comunicación de Noel Neumann do 77, é que ven dicir, como todos sabedes, que cando todos os medios din o mesmo, por exemplo, Rusia es culpable, como decían Franco e Serrano Soñer, Rusia es culpable. Eso retroalimentase incluso con boa intención, non? Ben, falando do caso galego, 4 notas que son data como nota a rodapé. Eu traballei, pido perdón aquí como a un galego en sentido pexorativo porque debo falar de min, só un segundo. Eu currei de periodista 18 anos ou 17, e sen contar as prácticas de becario, varios medios, esta xente conóceme algunha, só tuve contratos ilegais en forma, só tuve un contrato que non fose denunciable, pero xusto dese periódico marchei eu pronto. Os únicos diarios que fixeron oposición a Fraga Iribarne en Galicia, estamos en confianza, e este streaming non vai sair na Telegaita. Os únicos periódicos que fixeron oposición real a Fraga Iribarne en Galicia durante 2 décadas enteiras, polo menos, hasta que apareceu Vieiros, e logo Praza Pública, etc., foron sucursais de prensa de Madrid. Primeiro, El Mundo, que dirixía Inspector Emanuel Rico, e logo El País, coa excepción leve do Diario de Galicia, que rematou como rematou cunha moi bonita entrevista, penso que a última en vida, con Raymond Carver, Josito. Ese é o país que temos se falamos de medios de comunicación. Ben. Por outra, Xosé Cuña, que en paz descanse, no ano 89, cando aínda era presi da Dipo de Pontevedra, aquí unha lástima que non estea Luís Pousa, porque podía contar desto longo e tendido. El foi a única persoa que contou. Longo e tendido, seguro. Seguro. Eu vou ser menos longo, tranqui, eu vou ser máis breve. Ah, sí, ou sí. Eu xa estuvo moi ben, sin embargo, sí. Ainda así, Cuña foi o inventor dunha cousa magnífica en Galicia, que eran partidas de axudas a medios que eran imposibles de detectar
para un periodista, a menos que tuveras un par de colegas altos funcionarios dispostos a entregarche uns papéis que os incriminen. Eso non é algo que suceda moitas veces, verdad? Ben. De aí. Aquí por 4 notas xenéricas solo. Logo, pódese falar moito de periodismo colaborativo. Pero esta estrategia non é algo singular en Galicia. Sucede máis ou menos en Occidente. Está historiado por xente moi boa como Michael Seidman, desde o Maio francés, máis ou menos. É dicir, o que é perturbador para o sistema non se difunde, solápase, escurécese. Ben, isto ten a ver tamén co debalo do estado do benestar, cuxos derradeiros rescoldos nos agarramos, non? Nos consellos de accionistas del país, por exemplo, como todos sabedes, é o último diario del movimiento, teño grandes amigos ali, traballei ali, etc. Fraga Iribarne e Jordi Pujol eran membros fundadores. No país só podía escribir Fraga Iribarne con 2 apelidos o señor Aro Teclen. Nos 90 na prensa en Galicia, para escribir Fraga Iribarne, Josito, que tes máis edad, contra Dinos, roncaba Llonago, Acordaste? Roncaba Llonago, con perdón para o streaming do Consello da Cultura, para podermos escribir Fraga Iribarne en prensa escrita durante os anos 90 e ben entrado o século XXI, non era fácil, lembras? No, pero bueno, pero eso non quere dicir que non fora certo. No, por suposto, digo que, a ver, que a falta que o adelgazamento dos consellos de accionistas da prensa antes eran máis vizosos, agora pagan sempre os mesmos. Florentino, Botín, BVA, pouco máis, non? Vale. Logo, así un caso concreto, que non é culpa da compañeira Carme Adán Factotum, a que lle agradecemos isto. Tú non fuches a persoa, seguro que fixo casting, Carme, ese tal. Faltannos Cristina Huete e Elisa Lois, que son as 2 persoas que máis e mellor poderían falar de censura en Galicia, quizáis. Ben. Logo, non sei por que está María Solar, entendo que porque censurar, igual que escribir, aínda non sabemos ben se é un verbo transitivo ou intransitivo, non? Pero está, pois, María Solar, que é un cargo executivo nun medio, como todos sabemos, aquí non somos aínda tan inxenuos como cando éramos novos, censura con alegría e fabrica listas negras. Eu non vou estar para falar con ela e por eso quería que isto quedase registrado por se que os compañeiros da tele logo o reproducen. Ben, eso por unha parte. E logo, indo do fora cara adentro, por un pequeno exemplo de como funciona a censura, un exemplo vivo da cultura que foi quizáis o meu campo de especialización, así por falar na lingua do amo. Todos sabedes onde está San Pedro de Rocas, que é o mosteiro máis antigo de Galicia. A que non o saiba, que o mellor nunca estivo ali, porque o caso de patrimonio tampouco é singular galaico. En Córdoba chimparon o palacio máis grande da romanidade, na Expo 92, co Prace de Borreix e do logo ministro de Cultura Guiró. Ambos deles ascenderon por todo ello. Ben, en San Pedro de Rocas levase producindo un espolio continuado desde novembro de 2020. Só Cristina Huete, só ela, escribiu 8 pezas sobre o que pasa en San Pedro de Rocas no diario El País desde esa data ata agora. Ben, ese espolio consistiu en limpar con produtos inconcibíveis o mostío rupestre mellor conservado e máis potente simbólicamente que hai desde Algeciras ao moi norte de Francia. Fixérono durante o confinamento. Só publicou algo deso daquela Cristina Huete, a máis os compañeiros que temos aquí algúns. Vale? Estamos intentando divulgar eso en Ourense e só nos fixeron caso compañeiros periodistas dinos e tal nome, de Praza Pública, de Nos Diario, a veces non esquezo ningún porque moitos non foron, Praza Pública, Nos Diario, Público, Luces tamén, Josito. Traduciron de Público, pero ben, vale. Quen máis falta por tal? A TVG non sacou nada, pero non só a TVG, a páxina do Consello da Cultura Galega, culturagalega.org, tampouco, porque Román Rodríguez vetouno, igual que na TVG. Vale? Diso falamos. Non é algo singular galaico. O dispositivo da censura é un método implícito, é dicir, autocensura, e tamén corporativo, que funciona así,
dun xeito bastante ben engrasado desde o ano 90. Se queremos falar de patrimonio, por exemplo, de patrimonio, no ano 90 chegan as grandes obras públicas a Galicia. O 1% desa pasta, que era un pastizal, iba para informes de impacto ambiental e arqueolóxico que ou ben nunca se cursaron ou ben se fixeron de parte. Non só non temos un inventario do que somos se falamos de patrimonio, senón que non queremos nin sabelo. Bermejo Barrera, Xosé Carlos Bermejo Barrera, a persoa con máis obra publicada e traducida da USC probablemente, catedrático de Historia Antiga, foi a única persoa que falou con claridade da mafia do patrimonio en Galicia. Resultado, non veredes ningún foro sobre patrimonio e turismo nin técnicas dignas de monumentalización do patrimonio ecolóxico onde eviten o noso amigo Bermejo Barrera. Desde que pechou El País Galicia, xamais volveu ser entrevistado Bermejo en ningún periódico. O entrevistabas ti, non? Non, eu ou Dani ou calquera que fose. Sí, eu tamén, vale, certo. Bermejo agora escribe unha cousa en El Correo Gallego, cousa que pode parecer pavera. Non, igual que Blanco Amor, escribiu o final tamén na región, só porque lle deixaban escribir o que quería. Son cousas de pueblo. Ben, isto é unha cuestión. A ver, Óscar. Perdón, paro. Pregunta. Pregunta concreta. Ben, Josito, camarada, esta é a pregunta concreta. Vamos a volver a Ourense, vale? Porque como di o vello do estanco do Tarelo, onde somos non se sae. No ano 2015, chegado o verán, houbo un congreso moi bonito, con nomes moi bonitos, grandes nomes, chamado Xustiza, perdón, en castelán era Justicia, Prensa e Sociedad. Curaba la UNED. Participaban o cole de periodistas, estiveches ti por ali, tamén estivo compañeros da región, compañeros del Faro, compañeros de La Voz, compañeros de Nuevas Generaciones del PP, un abogado amigo do fillo de Cacharro Pardo que traballa ahora para Jacome, eu traballaba en Ourense, chamado Miguel Dieguez, que ahora preside a SGAE, creo. E o caso é que a min constame que ese congreso foi invitada a nosa común amiga Cristina Huete. Pero alguén do PSOE local chamou para dicir que se Cris Huete iba a DIPU, que era o elemento pagador, que é o organismo máis pagador en cultura das Españas todas en relación co seu orzamento, e por eso o Teatro de Sarabela nos gusta tanto. O tío PSOE dixo vos que se iba Cristina non había pasta. Eu sei que tú non puideches consentir eso, pero nesa parte da censura implícita corporativa que ten a ver co herdo de Don Manuel, que non é singular, falamos de Schmidt e Granxe un tempo, pero non é o lugar e temos fame, e aparte gana dun viño. Pero contanos como é posible, porque a mí non me preocupa a inimiga dos inimigos, pero sí o silencio dos amigos. Non é o teu caso, evidentemente, vale? Pero quero que expliques que é o que sucedeu ali, que é o que puido pasar. Non estaba, pois, Paco Sarria de decano ou ti? Non me acordo. Bueno, no 2015 debía estar xa Paco Sarria. Pero, bueno, vamos a ver unha cousa. Eu non me acordo nin de ir aí. Se era en Ourense, foi unha vez a algo da UNED que era, sí, pois, bueno, pero eu fui unha conferencia a dar ali e punto pelota. É dicir, non coincidimos todos eses que ti dís, é dicir, chamaronme para dar unha conferencia. Non o discuto, aparte, se está escrito, sería así. Bueno, aparte, sei que fun a Ourense, unha cosa da UNED, pero vamos, nin me puxen, nin cando vou aos sitios, pregunto quen vai, bueno, preguntei que viña Sonia para saber con quen me sento. É que, vamos a ver, eu fun un día unha cousa, é que non, pois, non sei. De todas formas, a ver, no tema este de quen ven, quen vai, quen tal, claro, habería que facer unha investigación, non, de como se fan os programas das cousas. Pero eu tamén, porque coñezo a profesión e sei como funciona, isto ten que pasar en todas as profesións, falar da censura, da liberdade de expresión e tal, moitísimos xornalistas non poden falar ou non queren falar. Pode ser incluso un problema maiores para eles. Por iso ten que haber organismos como o Colexio de Xornalistas que facemos unha representación e demais.
Isto, vamos a ver, pero pasa en todas as profesións, non é porque nos sexamos máis cobardes que a outros, pero as implicacións que supón falar desto é como se colles a calquera traballador, a mí xa tiven xefes que me pedían que saíra xente coa súa cara dicindo a mí me pagan mal. O sea, a ver, eso non existe, o sea, quero dicir, as sociedades teñen que artellar organismos representativos. Entón, no caso de, por exemplo, no caso da miña queridísima compañeira e amiga Cristina Goete, falámonos por ela. E, de feito, estivo presente sen necesidade, o sea, claro que presente porque é unha figura descoñecida para a mirande parte dos galegos, pero que é moi importante como mostra de unha muller valente, unha xornalista valente que, malia todo o que sufriu, pois segue publicando, porque ela segue escribindo, malia todo isto, non? Malia a precariedade na que está, e todo, ela sigue aí, claro que sí, hai que citala e a citamos, pero logo no resto non creo que sexa, eu nunca tiven que facer un programa con xornalistas e compañeiros e dicirlle senta aquí e conta como te presionan e como tal, porque eso non se lle pode pedir aos xornalistas, bastante fastidiados estamos para que aínda por riba teñamos que tal, non, xa estamos os órganos de representación, o gallá se afilien máis xornalistas ao colexio, participen máis no colexio, porque un organismo público, de creación pública, non? É unha corporación de dereito público e nós queremos representar e ser a voz de todos esos xornalistas. Así que se afilien, que participen que reclamen dentro do colexio e xa faremos bueno, que hai un recurso de amparo. De todas as maneiras, que se rache o silencio. Eu, sinceramente, para min, polo que recordo, aquilo foi destas sevicias que hai que soportar porque eres decano e punto pelota. O sea, sinceramente, ni me preguntei ni por que estaba, non estaba Cristina. Simplemente foi vetada. Foi? Vetada. Bueno, pero ni me chamou ela para decir, oye, que fun vetada, que sería a maneira de que me enteraría, pois posiblemente, non? Porque senón, en fin. Bueno, Ana, Carmen. Vamos un pouco tarde, pero sí que dúas cuestións que se me interesaba. Unha ao fío que decía Sonia. Ti non crees que a feminización en gran parte do xornalismo, como noutras profesións, que significan precarización, tamén unha forma de que os medios subsistan? Isto digo en sentido de Remedios Zafra. Parte de traballo voluntario, moito entusiasmo, non é unha crítica á feminización, todo o contrario, sino como se utiliza a feminización en moitos casos como unha precarización. E despois, respecto ao caso galego, como que entabades dos medios. Claro, cada vez que se falamos dos medios, falta sabemos incluso monstruos onde non existen. É dicir, seguramente en calquer programa faltan persoas que saben moitísimo de moitos temas, porque hai mesas redondas, porque incluso foron convidados e non poideron porque non están ese día no país ou porque non poden. Claro, iso non aparece na nota pequena dos programas. É normal que non apareza, porque, non sei, é o habitual. En cambio, cando falamos dos medios, a suspicacia é tan grande porque xa está, digamos, o mal dentro. É dicir, hai unha... Porque eu escoito moito falar dos políticos a respecto dos medios de comunicación, pero somos toda a cidadanía, cando estamos en cargos públicos e cando non estamos, porque na cultura tamén os escritores, escritoras queren os seus libros, obras de teatro, os institutos que promocionen. E isto, ao final, convirte nos medios nunha especie de como outra dimensión que teñen a capacidade de dar voz ou non dar. E entre eles mesmos, ao mesmo tempo, se están dando e quitando a voz. Co cal, ao final, claro, quen ten capacidade de expresarse, pois ten un poder. E o certo é que os medios de comunicación son un poder, e igual non os e as traballadores. Iso, por que ocurre e como realmente, falaba Pereiro desa posibilidade o futuro solamente van a ser proxectos pequenos, que decías, portátiles, a xente nova, é dicir, están en outro sitio, non? Están seguramente leendo Foro Coches, que eu o descubrí casi tengo ali que é por onde ven as noticias.
Claro, o sea, cuando sabes esto dices, bueno, pues apaga... Ni siquiera en Meneamen, foro coches. Esto es lo que más ven, o sea, vamos, donde se entenda que eu, claro, que quedei, digo, que maior estou, claro. Entonces, que ocurre? Como cae o proxecto de futuro e a profesión tal como a coñecichedes vos? Ou eles están abocados realmente a o sea, a tecnoloxía implica tamén un cambio de xornalismo? A verificación va a ser distinta. Porque nos vivimos sempre pensando que en filosofía decíamos, a infradeterminación dos datos, eso é importantísimo para a teoría. Non, es que ahora os datos non existen, o sea, a teoría é libre. No, vamos a ver, eu porque senón non me vou acordar despois do que me preguntou. Eu creo que sí. Vamos a ver, no premio, na bolsa Nacho Mirás que dá o colexio con a banca, os proxectos que se presentaron eran todos transmedia. Bueno, por qué? Pois tamén porque é un proxecto, me imagino que se xuntan 3, 4, 5 persoas. O proxecto que van presentar é vamos a hacer un periódico de referencia con ámbito gallego, non? Eso por un lado. Pero comentábame Xosé Ramón Pousa que a hora de pedir prácticas xa ninguén pide la voz, xa ninguén pide... Non. Pois por qué? Non sei se por falta de consumo dese tipo de medios. Eu penso de todas maneiras que o consumo de medios pasa un pouco tamén como do galego. É dicir, a xente non nace... É dicir, a xente nace en un medio urbano, nace castelán-falante, despois vai no instituto, sigue sendo castelán-falante, pero entra no mercado laboral e cambia, ou ao revés, non? Quero dicir, tú non necesitas, como decía Monteira, non necesitas ler o periódico hasta que de pronto... Cal é o problema das tecnoloxías no periodismo? En que ahora tens que facer o exercicio de repouso que era escribir en prensa e recoller o que pasou no día e lo pones e el día siguiente sale, e agora tens que tuitear, tens que estar atendendo o que dice Ana Rosa sobre el crimen de non sei qué, porque tú tens que contestar na túa páxina web o que di Ana Rosa e tú non podes decir, mire, que nós estamos para dar noticias. Se non pasa nada, non decimos nada. Por qué? Porque ese tipo de cousas son como hámster dando voltas na roda, non? Sempre hai facendo... Isto non xisco, penso, confundir medio con soporte. Nos lembramos cando a prensa xeralista os grandes diarios, e cando chegou internet, empezaron a regalar información. Sí, bueno... Sí, bueno, vamos a ver... Sí, esa é unha confusión, perdona, porque en este caso o medio determina en boa medida a construcción do concepto. Sí, é unha cousa curiosa... Bueno, non estou tan de acordo, vamos a ver, eu creo que se exaxerou o efecto do soporte no contido, porque eu traballei nos dous mundos, ti tamén, e eu sigo facendo, cando escribo para unha web ou cando fago algo instantáneo, estou empregando as mesmas ferramentas xornalísticas dos fundamentos xornalísticos. O que non o fixeron foron os medios como estruturas, como organizacións. Ese sí, que viron neste asunto unha maneira de abaratar as redaccións, porque se quitaban a imprenta e dábanse tal, que barato é isto, veña, imos regalar. Igual que os sistemas informáticos para que sean os redactores os que deseñen as páxinas. Pero a mí dame igual como me chegue, pero o que me chega ten que estar contrastado, ten que estar comprobado, que máis me dá como me chegue. E imos... A elaboración é distinta, porque sí que é distinta, porque antes nos tiñamos o que di Pereiro, un período de reflexión fundamental no xornalismo, fundamental, de apousar, de dicir isto a ver tal, de debatir, había tempo para debatir, enfoques, titulares, fontes, chama este, outro tal. Tamén é verdad que houve cousas que antes nos levaban un mundo porque non había internet e agora forramos unha de tempo... Saber como se escribe Schwarzenegger, mira tú. Pero eu non quero... Eu sou unha fundamentalista, como
como xornalista. E penso que as ferramentas son as mesmas. Hai que, de feito, é fundamental, esas ferramentas son fundamentais para defenderse das presións da instantaneidade, esa que tanto marca o soporte. Eso sí, esas presións existen, estamos nesas. Todavía as redaccións están adaptándose a eso, as que quedan. A mí o que me preocupa é o outro, que é a estructura empresarial. É certo que antes había empresas fortes que podían defenderte con estas, cando te presentaban demandas, non, que te apoiaban. E agora os medios son máis pequenos e non teñen tampouco capacidade para defender os seus propios xornalistas. Eu coñecín casos de medios pequenos que non se atrevían a meterse en según que cousas porque sabía que o político ou o empresario de turno ia emprender unha batalla xudicial que eles non podían afrontar. Sabemos tamén como está o sistema xudicial. Entón, eso de proxectos pequeniños están moi ben para... Pero non pode ser o futuro. Ten que haber empresas fortes porque forma parte de... Non, se non pode ser o futuro, pero é a posibilidade. De todas maneiras, o tema de internet, eu sempre digo que internet ven nos de saber, porque podemos saber como se escribe Schwarzenegger sin ter que chamar a un amigo cinéfilo ou un amigo alemán. Pero o que sí é certo é que se os constructores de automóviles lles dixeras mire, usted só se ten que preocupar de diseñar o coche. Olvídese de fabricalo e olvídese de que son os concesionarios, non. O que quere comprar un coche, dalle un botón e aparece o coche na casa. Aplaudirían cas orellas. Eso dixose os editores e dixeron que eso era a ruína de Palmira. Por qué? Pois porque naquele momento os periódicos ganaban moitos cartos. Ganaban moitos cartos e non invertían en cousas, digamos, de futuro ou de consolidación, como mellores profesionais. Pois facían, como dixo un conocido periodista, ludopatía bursátil. Vamos a tener televisión, porque todo el mundo tiene que tener televisión, e un par de tanques, se hace falta, para que quede bonito en el jardín. Que é certo que, vamos a ver, unha información en internet, saberá mellor, digamos, Marcos, non debería ter máis de X palabras, 600, non sei que, non sei quanto. Bueno, eu son parte do comité de redacción de Contexto e aí, bueno, aí... vamos, auténticos novelas río, vamos. Quer dicir, hai cosas de 1200, hai cosas de 1500, hai... Que pasa? Que o que sí é certo é que agora, digamos, a xente edúcase moito na pouca atención e na pouca resistencia á frustración. E tú antes tiñas que esperar que pasara a publicidade para que chegara a película. Ahora, si ven los anuncios... Bueno, que anuncio? Ahora a tele xa non ve ninguén a tele esperando que che programen. Escolles tú a programación. Eso fai que, evidentemente, a maneira de consumir contidos, cosa que eu odio chamar de contidos as informacións, pero bueno, e consumir, en fin, a maneira de consumir, bueno, de recibir informacións, pois, sexa distinta. Pero, no fondo, todo se reduce a xente quere que lle conte historias e tú, para contar historias, tes que ir a un sitio, que chas conten ou velas, volver ou non volver, se tes cobertura wifi, e, como decía outro, así, como decía David Carr, así non vas a cambiar de coche tanto como quieres, pero é mellor que traballar, que é o caso un pouco que nos ocupa os xornalistas. A ver, o tema da feminización, rapidamente. Son dúas partes. Ti falabas da feminización da redacción, non? Eu non penso que sexa tanto por precarizar, porque a precarización é generalizada, para nada. Penso que sí que ocurre co tema dos cargos intermedios. Eu viví nas redaccións un montón de designacións de mulleres no peor momento da galerna, que é ese síndrome do cantil, non? Eso sí, eso empezaron a nomearse mulleres no 2008 a asumir, cando ninguén quería o cargo, aí estaban, non? De repente aparecía unha muller, non? De feito, ti empezas a mirar en Galicia e os cargos de peso gordos,
non os ocupan mulleres, para nada, hai un déficit enorme, non? Todavía eso está pasando, cambiará, pero eso está pasando, e Galicia eu creo que nese sentido está bastante a cola porque somos moi poucas, non? Pero nas redaccións é distinto, a mí me preocupa moitísimo... No, vale, sí. Digo na cúpula. O que sí mudou, e eso sí que pasou... perdón. Eu non me refiro... Isto non é unha crítica que non No, xa. Que sí que me preocupa. Sí. Como creo que igual que chegamos a moitos sitios e se convierte en terra queimada, vou a falar do ensino, que decir, unha parte importante dos problemas de secundaria é unha feminización. Isto daría para debatir por qué se espera, como nos comportamos, como reproducimos roles. E pregunta, no xornalismo, dado que a estructura, desde logo que es patriarcal a todas luces, incluso como propia estructura, si esa feminización tamén supuso certa precarización, pero vamos, o diso aí que xa bastante teñen as mulleres xornalistas para non tener horarios, non poder conciliar nunca, o que pasou, estar sempre a pé de rúa, levar as rodas de prensa e facelo todo. O que pasou é que moitísimas, boísimas xornalistas mulleres deixaron a profesión, digo, a parte da profesión, pasaron ao lado oscuro, ese que chamamos da comunicación, precisamente porque claro, polos horarios e tal, que eso, a ver, o tema web tamén pode ser unha saída, porque... Xornalismo, chamamos así, ciencias da información, sí, porque é verdade que sí, e aí da miña xeración, o sea, pero un montón de xornalistas boísimas que vamos, se querían conciliar a súa vida con esas cargas desiguais nos fogares de cuidado de pais e de fillos e demais, si abandonaron, eso foi tremendo, eso é algo que eu sempre repito, porque non imaginades a de mulleres boísimas das redaccións que deixaron, que tiveron, que foron expulsadas, porque foi o sistema que expulsou a esas mulleres, eso sí, eso é algo que as anteriores, bueno, Teresa seguro que tamén coñecera, pero da miña xeración un montón, porque chegaba un momento que dices, mira, anda, aí te quedas. Que recolleu en España Celia Morós, que os cargos chámanse cargos hepáticos, porque as mulleres están mirando o reloxo para salir porque saben que teñen que encher a nevera, coidar a persona maior que teñen na casa, o fillo, ou ir a recollelos, e os homes se marchaban aos pubs a tomar pintas de cervexa donde decían que o home iba a ter cargos. Por iso ali lle chamaban cargos hepáticos e penso que se poden traducir perfectamente ao noso país. Manolo Gago, por favor. Non sei se te responden a pregunta. Hola, bo día. Eu simplemente para facer unha puntualización, antes fixos unha alusión bastante sorprendente á cultura galega, no que basicamente se decía que non deramos nada sobre San Pedro de Rocas. Por puntualizar un poquinho as cousas que se dixeron. En primeiro lugar, que tal? Primeiro, por puntualizar o que se dixo. En primeiro lugar, si dimos sobre San Pedro de Rocas en decembro de 2020, cando se produciron as polémicas referéndose aos informes dos expertos. Segundo, se comenta que Román Rodríguez vetou ou algo así parecido a noticia de Pedro Rocas. Bueno, pois eu podo dicir que non. Que non. Román Rodríguez non vetou nada. En ningún sitio. Non, aquí. Claro, absolutamente en serio. Na TVG non sei, en Cultura Galega, que do que podo falar eu, en Cultura Galega, digoche que non. Ni nunca vetou nada. Que? Vouche dicir, Román non vetou absolutamente nada, nin nesta, nin a anteriores. É dicir, Román, a Consellería de Cultura, dito de outra maneira. Claro, espera, déixame rematar. E o terceiro, Cultura Galega ten unha edición de 5 ou 6 noticias diarias, na que cubrimos toda a información do país. Traballamos da seguinte maneira, e iso poderemos discutir, criterios de edición e de xornalísticos, etc. Nos cubrimos información a partir de informes expertos e no caso de cuestións, digamos, de conflicto xudicializadas en decembro, insisto, ti dixeches que non se deu nada, en decembro de 2020 é moi fácil. Te volvo a dicir, referímonos, vamos a ver, Óscar. Orden, por favor, orden.
Orden. Óscar, estou contando ben. Dixeches que Cultura Galega non dixo nada. En decembro podes consultar a hemeroteca antes de falar, está ben consultar. 2020, efectivamente, cando empezou a polémica, fixemos a referencia, por certo, ligando. Perdón? Volvoche dicir, é dicir, falamos de San Pedro de Rocas e, efectivamente, e ligamos as informacións sobre eso. A ver, Óscar, é que non se poden facer afirmacións que non son reais. E terceiro, Óscar, e cando sale o documento da Fiscalía, e ademais... Lo vamos a petar en YouTube. No, é que eu sei, claro. Momento. Por eso é importante. Se o sei... Claro, é que non hai maneira de rematar. Claro. É dicir, entonces, por actualizar as tres cousas que ti comentabas. Primeira, non sei de información, visita a hemeroteca, é moi fácil, aí está a información. En 2020, decembro, cando empezou a historia. E houve informes de expertos. Segundo, afirmas, non sei en base a que, cuestións de vetos, e o que che digo, non houve ningún tipo de veto, nin inxerencia da Consellería de Cultura. En Cultura Galega. Salvo, ponme, si queres, pon probas, as que ti queiras, pon as probas. E o que che digo é eso. Aquí afirmacho en público e eu te contesto eso. E terceiro, explico os nosos criterios editoriais, que son moi diáfanos. É dicir, nunha edición de noticias, de 5 ou 6 noticias, nos atendemos ás cuestións polémicas a partir de informes de expertos e despois a partir dos procedimentos judiciais. E, en relación a isto último, cando aparentemente a Fiscalía empezou, pedinche o documento da Fiscalía. Me dixeches que era dun señor, de non me acordo como se chama un compañero teu, e me ofreciches extractos. Entonces, con extractos, como poderás entender, non traballamos. Con extractos. Enténdese, e ti, como xornalista, sabes perfectamente que con extractos non se traballa. Ora ben, e insisto outra vez, os procedimentos editoriais podemos discutirlos, pero son moi sinxelos. Creo que o debate melloraría moito con Cañas. Sí, pero máis ou menos xa destes... No, en YouTube lo vamos a petar, eso está claro. Pero... Bueno, Óscar, unha cousa breve, tío. Paramos, vale. Digo porque hai fame. Penso que mellor que o falemos abaixo, porque o que podría decir aquí non vai quedar así en bo lugar nin a aura mediócritas da universidade, nin o que poida ser o étimo da universidade, que significa conxunto de persoas. Vale? Non me fales de patrimonio a min, porque eu tamén se podo falar de patrimonio a ti. Vale? Non foi importante da Fiscalía, que o foi. É moi raro que a Fiscalía abra dilixencias por un asunto de patrimonio. Ti pedíchesme algo en concreto, pero dixéchesme que ibas falar cun dos dous. Dixéchesme, teño aquí, fai unha captura, Manoliño. Non. Eu dixenche, fala co arqueólogo de Rocas, un diles, que é o que ten os papeles, home. Eu son un pobre periodista en paro. Vale? Vale, dixenche, fala cun dos arqueólogos, e tú dixéchesme que o teño aquí, chamo este lunes. Isto foi hai 3 lunes. E traballamos con fontes judiciais, cando existe. Non cubrimos as polémicas por todos os camiños intermedios porque non hai tempo para iso. Bueno, creo que xa vos intercambiastes argumentos, posiblemente, insisto que isto mellorará con Cañas. Moitas gracias ao Consello da Cultura, moitas gracias a Presidenta por dignar esta charla coa súa presencia, que, por certo, sales como censuradora, e eu estuvemos dicindo, e que censurou esta muller? Bueno, ala, a comer, venga.